plano, sigue investigando, que seguro que no se cumplirá, con eso se quedará con trabajos interesantes, etc. Bueno, sin más, gracias, Tim Anselmo, por la sua colaboración a los likes de estas jornadas, y gracias a ustedes por la su presencia y apoyo, que nos anima a presentar una jornada más, y gracias también al técnico, y también de Manuel, de por escrito y a YouTube, como un canal tecnológico moderno. Gracias, Afonso, y gracias a todos. Pois, boas tardes, moitas gracias a Xoán Chillón por esta presentación e por terme convidado a este acto, estas xornadas, e moitas gracias naturalmente aos que veñen aquí a escoitarme e espero que resulte satisfactorio o que hoxe vaya a contar. E, en realidade, o que eu podo dicir acerca de Cangas Medieval, pois, é o que xa investiguei e traballei hai unha serie de anos, cando se publicou publicaronme este libriño sobre Cangas na Edade Media, que, como digo, xa ten unha serie de anos. E, en realidade, pouco novo teño que engadir aos datos que están aí, porque, como é sabido, a historia faise a partir das fontes de que se dispón, sempre foron dunha maneira privilexiadas fontes documentais, logo foron se engadindo outro tipo de recursos, especialmente as fontes arqueolóxicas, monumentais, etc. E, en realidade, pois, o que aquelas das que podemos botar man para reconstruir a historia de Cangas nese período de 1000 anos que vai do século V por unha mera convención, non? Así se ten acordado, eses 1000 anos do século V ao século XV, esas fontes pois son escasas. Non quere decir que non teñamos a esperanza de que, andando tempo, aparezan máis. As fontes documentais son moi poucas, eu puden botar man e recoller en diversos arquivos aproximadamente uns 30 documentos, que se os dividimos entre 1000 anos xa podemos imaginar que cantidade, que volume documental é. Tamén hai que decir que a documentación medieval de feito comeza a aparecer a partir do século X ou do século XI, é decir, que nos primeiros 500, 600 ou 700 anos da Edade Media prácticamente non hai documentos. De feito, o primeiro documento como tal, o primeiro diploma pergamiño en que se cita Cangas como tal, Cangas, é do século XII, saberemos, documento fundacional, por así podemos decir, da poboación de Cangas. Ben é verdade que un dos elementos que debían ser importantes no patrimonio, no noso patrimonio de Cangas, que sería o Castelo de Darbo, aparece citado xa na historia compostelá no século XII, Castelo de Darabo, como se escribía e supoño que se pronunciaría en aquel momento, porque utilizas tamén o diminutivo de Castelo de Darabelo, Darabo, Darabelo, que sería Darbo. Así pois, podemos retroceder ata o século XII, enganchándonos ao Castelo de Darbo, pero máis atrás, non temos documento ningún. Hai que recorrer arqueoloxía, prácticamente arqueoloxía. En canto ás fontes monumentais, pois é ben sabido que Cangas non ten moitas. Hoxendía, no Concello de Cangas, o único monumento, a única igrexa románica, polo tanto, do século XI-XII, do século XII, é nin siquera enteira, tan só a portada, é a do Io. As demais, aínda que sabemos, porque se citan en documentos medievais que existían todas elas, e agora podemos facer un pequeno repertorio de algunhas, a igrexa de Coiro, a propia igrexa de Darbo, todas estas, sin embargo, o que hoxe conservamos delas, a fábrica, a parte material desas igrexas, é moi posterior, xeralmente barroca. Así que teño que volver, en certa medida,
a repetir os datos que seguramente algún dos presentes xa coñecen ou polo menos xa escoitaron en algún outro momento, porque xa teño falado en outras ocasións de Cangas Medieval e vou meter que referir a eses datos que teño recollidos neste libriño. O que vou intentar facer hoxe, o sesgo, a forma que lle quero dar a miña exposición, como me dixeron que se trataba de unhas xornadas sobre patrimonio, pois vonas enfocar tamén eu desde este punto de vista. Non vou a contar unha historia continuada, aínda que indubidablemente e inevitablemente imos seguir un curso cronolóxico, pero non vou ir contando a historia senón a partir daqueles restos patrimoniais que podamos ter. Patrimonio que, por certo, é moi amplo, e hoxe vou escapar en algún momento, vou facer un pequeno excurso, algunha pequena escapada do que sempre se entende por patrimonio, que é o material, e tamén facer mención a algúns elementos des outro que na actualidade sí que está revalorizado, se fala bastante diso, que é o patrimonio inmaterial, que é algo que, polo xeral, podía pasar e pasa, de feito, moi desapercibido, e non lle soemos dar moita importancia, pero tamén está aí. E máis, tenemos que darlle moita importancia inclusive a elementos do patrimonio material que por regla xeral se despreza, non se considera un patrimonio, porque o normal é que busquemos o patrimonio nos grandes monumentos. Santiago de Compostela ten un enorme patrimonio porque ten a catedral, ten todos eses monumentos e existen as catedrais por todas as cidades, por todas as quivitates, para sermos exactos, porque na Edade Media só se chama cidades aquelas que teñen catedral. As demais son sempre vilas. Pontevedra, por exemplo, a pesar de que nun momento foi seguramente a poboación máis dinámica de Galicia, da Galicia medieval, sempre foi vila, e a Coruña pasou o mesmo. A partir de finais do século XV, empezase a conceder o título de cidade aquelas poboacións, aínda que non teñan catedral, que son grandes e dinámicas. Pero, polo tanto, as cidades, as quivitates galegas, teñen as catedrais, teñen moito patrimonio monumental. Cangas apenas o ten. Non se ofenderá ninguén porque se diga isto. Tanto é así que, en algún momento, desde algunha corporación municipal, que se falou da revalorización do casco vello de Cangas, alguén se atreveu a decir, era simplemente un produto dunha ignorancia moi extendida, nada máis, alguén se atreveu a decir que, en realidad, o casco vello de Cangas non tiña patrimonio de ningún valor, o cal é unha equivocación enorme. A mera existencia dun casco vello é un dato patrimonial e, como fonte histórica, de un valor enorme. Porque o patrimonio, se miramos un dicionario, nos di, en termos amplos, que toda aquela herdanza que recibimos, que recibe a persoa dos seus antepasados, eso forma o patrimonio. O mesmo dicionario ten outra entrada que o concreta un pouco máis e di que todo aquelo que recibe unha colectividade, polo tanto, ten un valor social. Cangas, como colectividade humana, ao longo dos séculos, tamén foi recibindo unha serie de elementos, tamén foi recibindo unha herdanza dos seus antepasados que constituen o conxunto do noso patrimonio. Imonos referir á zona de Cangas, en concreto, imos deixar os aledaños, as proximidades fora desto, zona de Cangas. Cangas na Edade Media, ben, cando na Edade Media, porque son mil anos, a veces falamos da Edade Media como se fose sempre o mesmo, na Edade Media. As poboacións actuais nacen ao redor do século XII. Antes non é que non existan, e máis, poden vir de época romana e de época castrexa, pero son outra cosa un tanto diferente. Institucionalmente non son aínda cidades, cidades ou vilas, poboacións que teñen unha determinada función, sobre todo comercial e artesanal, e que teñen tamén institucional, porque teñen concello. A partir do século XII, antes son uns núcleos de poboación diferentes.
Pois, se nos poñemos ao redor desa data, atoparemos que Cangas existe, porque ademais hai un documento que agora veremos que cita a Cangas, que tería máis ou menos esta fasquía, este aspecto que vemos aquí. É dicir, unha pequena poboación na costa con esa orientación norte-sur que ven sendo a parte do casco vello de Cangas que chega máis ou menos ata a Rúa Real, despois, a partir da Rúa Real, pensamos que ao redor do século XV Cangas está desenvolvendo. De feito, a Igrexa Colexial de Cangas vai se ter que colocar fora dese núcleo, quedaría fora, non queda no Outeiro, por exemplo, non queda en Singulis, senón que queda un poquinho apartada dese núcleo. Por tanto, Cangas vai crecendo para lá. Para aquí non podía medrar máis, porque xa chegou, ocupou a altura do Outeiro e a altura que queda ao redor de Singulis, porque o normal era que os primeiros núcleos de poboación se asentasen en zonas elevadas, e a zona elevada por cuestións defensivas e por cuestións mesmo tradicionais. Para empezar, antes do século XII, o mar non era ninguna ventaxa, sino que podía ser un gran inconveniente. Unha vez que o Imperio Romano desaparece e se acaba a Pax Romana, o mar é un lugar perigoso. Por el chegan os normandos, chegan as expedicións dos corsarios sarracenos. É un lugar perigoso e, por tanto, a poboación procura apartarse e colocarse en lugares elevados. Non é casual que as igrexas máis antiguas, que ao mesmo tempo son núcleos de poboación, son as parroquias, son os centros das freguesías, as igrexas máis antigas non están na costa. Pois a románica, quizás mellor que conservamos xa fora incluso a zona de Cangas, que sería San Martiño de Moaña, non está no centro de Moaña, está alá arriba. A igrexa de Coiro, que é moi antiga, está tamén ali, a igrexa de Darbo tamén, sempre un poquinho apartadas do mar. A Colexial de Cangas vai se instalar prácticamente na beira do mar, pero un tempo moi tardío, a finais do século XV. O que poño un negro aí, o que aparece en negro, sería ese núcleo, e poño a súa dereita un monumento clandestino, que é a ponte gótica que hai en Cangas. Ese sería un elemento patrimonial importantísimo. A ponte que está agora soterrada debaixo da Praza das Pontes. Praza das Pontes porque hai dúas pontes ali soterrada. Unha que por onde iba a Estrada Vella, por ali, unha ponte moderna, pero seguramente meritoria, de pedra, non hai dúbida, e unha ponte medieval con dous arcos oxibais góticos que quedou ali, e menos mal que quedou, porque poderon a ter levantado. Está aí esperando, como a arpa do poeta, esperando a man que se xa capaz de tocala. E para arriba, aparentemente lonxe, ou se nos parecería lonxe, bueno, nos parecería lonxe e que se desapareceu, ademais, que sería o castelo de Darbo ou de Aravelo, que tamén sabemos que existía, que xa estaba en plena actividade no século XII, polo tanto, seguro que era moito máis antigo, porque o normal é que os castelos se erguesen ao redor do século X. Ao redor do século X hai un fenómeno por toda Europa, do que Cangas non escaparía, que se coñece co nome de encastelamento, e é que se van creando castelos, que son os núcleos de poder dos señores feudais. Bueno, nesta zona hai remarcados en negro os dous núcleos medievais, os dous sitios arqueolóxicos e monumentais que pode haber, que un sería o propio casco urbano de Cangas, outro a ponte e outro o castelo. Isto permaneceu así durante moitísimo tempo, pero non só en Cangas, senón en prácticamente todas as poboacións europeas, unhas máis e outras menos. Os núcleos medievais, e ás veces lixeramente ampliados, permanecen tal cal ata o século XVIII. O século XVIII, tempos da Revolución Industrial, hai un aumento da poboación, entón crecen tamén os núcleos urbanos. Pouco, o gran salto vai se dar a partir do século XIX e, naturalmente, a partir dos anos 60 do século XX. Este plano feito a man figura, por fortuna, nun documento que se chama o Catastro de Ensenada. O Catastro de Ensenada é o primeiro catastro de poboación
muy, muy detallado, de un enorme valor para a reconstrucción histórica, que se elabora ao redor do ano 1750. Estamos cos monarcas ilustrados, e os monarcas ilustrados queren ter unha relación da poboación, coñecimento da poboación, e elaboran catastros. O sistema é que mandaban un interrogatorio aos diversos lugares do reino, e neses lugares do reino, pois un grupo de persoas, de oficiais, iban polo lugar, que aínda daquelas era abarcable desta maneira. Bueno, hoxe tamén se fai. Cando unha compañía telefónica que tal, pois van polas casas mirando se tes o teléfono, se non o tes, tamén se fai así o rastreo. Pois iban por ali mirando que propiedades había, quen vivía nelas, que o que tiña, e polo tanto, canto lle tocaba, porque xa era clave, canto lle tocaba pagar de impostos, que para eso se facía o catastro. Entón, coñecemos polo catastro de Ensenada, que unha copia está en Madrid, pero outra copia está, no caso de Cangas, no arquivo provincial de Pontevedra, e ali se pode ir e pedir, quero consultar o catastro de Ensenada. Vas ali, consultas, e se és dunha familia de Cangas de sempre, atopas ali os teus antepasados, nunha propiedade que terían, que che vai dicindo o norte linda cunha pedra de non sei que, polo outro lado linda coa propiedade de fulanito, coa outra mengano. Inda se utiliza hoxe en día o catastro de Ensenada cando hai pleitos de límites. Entón, non, mira, esa pedra ou ese límite o posa ali, vamos a ver o catastro Ensenada que di. Ah, non, mira, o catastro Ensenada di que o límite estaba aquí, correr unha pedra un pouco para lá, non, pero estaba por aquí. Entón, eso podes utilizar o catastro. A ventaxa que temos para Cangas, non en todas as poboacións se fixo, é que o encargado fixo un plano de Cangas que, bueno, se o comparamos co anterior, con moi boa intención, pois, e co que vai vir a continuación, elaborado por min, veremos que coincide. Por un lado, na parte esquerda abaixo, aparecen como uns escanos, unha escaleira, que sería un embarcadeiro, un lugar onde hoxe está o porto e onde estivo sempre. Naturalmente, daquelas embarcacións varábanse na ribeira, que se chamaba. Varábanse na praia. Eran embarcacións de pequeno calado e podíanse varar na area, e se eran gamelas, moito mellor. Pero para carga e descarga arrimábanse aí. Non había dique de protección no século XVIII. Pois non podía haber grandes embarcacións. As grandes embarcacións que desde a Edade Media utilizan os que daquelas chaman mareantes, que os chamaríamos os armadores de Cangas e que levaban peixe a mellor a Valencia ou a Inglaterra, estaban máis ben pois en Vigo ou en Bayona. Tiñan a base en Vigo ou en Bayona. Ben, e por outro lado chega ata aquel cruceiro que o sinal, que por algo se chama o sinal, porque marcaba o límite da poboación de Cangas. Cangas vai tardar en ser unha freguesía, en ser unha parroquia propia, posto que durante moito tempo pertenceu á parroquia de Darbo. Parroquia de Darbo. Aquí vai haber logo se vai facer unha igrexinha, unha pequena capela, que non é a do hospital, que é moi tardía. Vai haber unha pequena igrexa que vai ter un cura coadxutor que depende da parroquia de Darbo. E vou ahora mismo traer a colación un dato interesantísimo de patrimonio inmaterial, que é a Romaría de Darbo. Como é posible, como se explica que a festa por antonomasia de Cangas, onde pechan ata os bares, sexa a de Darbo, que en cambio non pechan na festa do Cristo? Que hai aí? Pois hai aí un resto histórico, e é que durante moito tempo a festa de Cangas era a festa de Darbo, onde se facía romería. Despois Cangas tivo parroquia propia, pero a tradición conservou ese resto, esa memoria, que é unha memoria histórica da propia Cangas e que forma parte, polo tanto, do patrimonio inmaterial de Cangas, que é moi interesante. Noutros lugares de Galicia pasa o mesmo. Ahora venme a cabeza, porque a coñecín por razóns familiares moitísimo, a que chaman a festa do monte na Guarda, que nun momento determinado
toda a poboación da Guarda tradicional sube, bueno, o se turístico todo, sube o monte, se pasa no monte a mellor un tempo, un par de días, e logo todos baixan desfilando. Que nos recorda aquelo? Pois nos recorda o traslado da primeira poboación da Guarda, que era o castro do Tegra, que nun momento determinado, en época romana, se traslada abaixo, abandónase a poboación, pero cada ano se celebra cunha peregrinación arriba e abaixo do monte. E isto ocorre tamén noutros lugares de Galicia. Que máis temos? Aquí xa, por suposto, no século XVIII, xa temos a igrexa colexiata, que xa está reconstruída, despois do saqueo sufrido polos corsarios, e temos tamén outro monumento que existe nesa época, que é a capela do hospital, que daquela, como hoxe, estaba moi cerca do mar, daquela porque o mar chegaba ali, despois porque se fixo chegar Mahoma ao mar, Mahoma a montaña, trasladouse a igrexa de novo. E aí vemos, por tanto, como era, e vemos o trazado das rúas. Ben, a partir dunha cousa e de outra e dos documentos que eu fun recollendo, puden elaborar o que sería este plano da vila de Cangas na Edade Media. Hai un núcleo que se corresponde á zona alta de Xíngulis, ao redor do crucero de Xíngulis, que hai marco en negro, máis oscura, porque iso hai que pensar que sería o núcleo inicial de Cangas anterior á propia aparición de Cangas como vila, é dicir, o que se chama un burgo. Un pequeno núcleo, onde é moi pequeno, no que a xente se concentra na parte alta, e desde aí baixaría probablemente, cando se empeza a recorrer a pesca. Antes sería un núcleo de tipo, sobre todo, agrario, veremoslo agora de novo, algún documento de que fala de Cangas como un núcleo agrario. Despois, a partir dun momento determinado, a partir de que empecen a desaparecer o perigo dos piratas, pois se empeza a recurrir a pesca, a explotar a pesca, e a pesca sería na zona da Ribeira e das praias onde se varaban as embarcacións. Por certo, aí podemos facer unha especulación acerca do nome de Cangas, que non está suficientemente explicado. As explicacións feitas polos filólogos non son en absoluto convincentes. En absoluto. Falan de que se ten esa forma de concha, que non sei que, Cangas, tamén podía, non sei con que raíces filolóxicas podía facer referencia a eso, pero o problema é que todas as poboacións que están ao redor dunha praia teñen forma de concha, polo tanto non significa nada, e tamén que hai varias Cangas en lugares que non teñen nada que ver na costa. Para empezar, en Galicia temos Cangas na zona de Monforte, por exemplo, e hai outras Cangas por Asturias, como é sabido. Ben, a partir de aí iría nacendo o núcleo, desenvolvéndose cara ao norte, e despois, unha vez que isto estuvese compactado, aí a poboación estuvese un pouco cerrada polos montes e polo mar, porque Cangas ten esa zona estreita entre os montes e o mar, iría medrando en dirección oeste-leste, abrindose para o leste, na parte de ali, que sería a zona seguramente máis popular e máis mariñeira, porque esas casas nacerían xustamente na Ribeira. E isto acontece tamén noutras moitas poboacións mariñeiras de Galicia. En Pontevedra, poboación mariñeira por antonomasia, por exemplo, o barrio da Moureira, que queda fora do núcleo vello tamén. Quedaría porque hoxe prácticamente desapareceu. Pois ben, como lle dixo nun momento Napoleón os seus soldados nas campañas de Exipto, e lle dixo: soldados, desde estas pirámides, non sei cantos miles de anos lle dixo el, dixo, pois, 3000 anos vos contemplan. El estaba captando o enorme valor histórico e patrimonial que tiñan as pirámides. E eu, aquela xente que non se xa consciente da importancia que ten como patrimonio a propia configuración do casco vello en calquer lugar, afortunadamente hoxe en Cangas hai unha gran recuperación das vivendas do casco e está cuidado, pois eu diría que cando pisamos as rúas vellas de Cangas nos están contemplando cerca de 1000 anos, 800, 900 anos nos contemplan.
non as pedras, porque o empedrado das rúas é moi tardío, antes eran de terra, pero sí o trazado. Ás veces desprezase un pouco o trazado dos cascos medievais. Ah, é desordenado, as rúas van por aquí, aquí son máis anchas, aquí son máis delgadas, son irregulares, efectivamente, porque son o resultado dun crecemento paulatino ao longo de camiños que existen desde moitísimo antes. Os cascos vellos non foron trazados por unha decisión política, sino que foron medrando a medida que a poboación iba botando man e iba necesitando eses espazos. Falábamos de monumentos. Aquí temos unha foto da ponte cando estaba ao descoberto. Aquí apreciase un dos arcos, ten, apreciase un poquinho tamén do outro, ten dous, e o lugar onde verte o mar, onde desemboca de maneira vergonzante o río Bouzós, que ata parece que foi tapado, e moita xente debe pensar que fora parte do alcantarillado de Cangas, pero non, é o río que ten Cangas, mellor dito, é un dos dous ríos que ten Cangas, porque ten outro río no outro extremo de Rodeira. Por eso, en documentación medieval, toda esa zona de Rodeira que vai entre un río e outro chamábase Entramburríos. Era o nome que tiña, Entramburríos. Se ainda se tiña un respeto polos ríos. Digamos, ainda máis, ainda que non corresponde a historia medieval, sino a historia da antigüedade. Iba a decir, todo o mundo sabe como se todo o mundo, ao mellor dos presentes. Eu, cando nas clases, eu decía aos rapaces, non tiña en absoluto nin idea de como se chamaba o río do outro. Non sabía ni como se chamaba o Bouzós. Pero do outro xa nin memoria o río que desemboca do outro lado. Pois ten un nome ben interesante. Bouzós non sei o nome, seguro que calquera filólogo de galego me di, pois mira, isto ven de tal raíz. Pero aquel chamase Río Saíñas. Eu estou seguro de que si se levanta a area que hai ao redor do río Saíñas, van a aparecer que aparecerían salinas, que aparecerían salinas romanas, seguramente, como aparecen na zona toda do areal de Vigo. Aí, en Punta Rodeira, descubriuse, ou se non se vei, era o que está en propiedade privada, descubriuse os restos dunha industria de salgado de peixe de época romana, que eran superabundantes en Galicia. Galicia romana tiña unha industria extendidísima que era precisamente a conserva de peixe, pero que daquelas eran entidades, factorías moi pequenas, e o sistema que se utilizaba era a salga. Para poder salgar o peixe tiña que haber sal. O sal despois, o por maior, vai vir de algunhas comarcas, unha chamase Salnés por algo, non? E logo virá de Portugal, da zona de Aveiro. Pero tamén se obtiña in situ. Tiñase in situ en unha serie de estanques de pedra, e por eso é moi posible que se conservase o resto. Ainda que non se conserve, o nome do río Saíñas é tamén parte do noso patrimonio, do patrimonio inmaterial, e é unha fonte histórica importantísima, interesantísima. E da ponte non vou decir nada. É o único monumento gótico que temos aquí. E non sei se noutros lugares da zona do Morrazo haberá monumentos góticos. Hai uns románicos. Gótico non sei, pero este sí que é un monumento gótico. Modesto, pero moi interesante. Outro monumento, diremos, medieval, sí, medieval. A Colexiata de Cangas sucede a outra igrexa menor que había antes e da que non temos resto nin noticia. Habría que pensar que estaba aquí, posiblemente, no mesmo lugar en que está actual, porque os espazos sagrados son moi conservadores. Nin os cemeterios, nin as igrexas se arrasan e se construe algo novo por encima, senón que sempre tenden a perpetuarse ou, como moito, a reconstruirse. A actual colexiata da igrexa falaremos ahora inmediatamente. O tempo corre, que é unha barbaridade. Bueno, vou rápido. É culpa miña. A igrexa de Cangas, como é sabido, foi destruída
na, no bombardeo dos corsarios no século XVII. Non? Pero non foi destruída todo. Esta parte que a cabeceira non é barroca, a igrexa foi reconstruída en estilo, naturalmente, do século XVII, xa barroco. Pero isto non, isto é unha clara construción de finais do século XV. E imos ver agora un documento que confirma que xustamente a finais, moi finais do século XV, xa nun gótico de tipo flamíxero, tamén podíamos chamar, se se quere, plateresco, pero xa sería renacentista, bueno, os estilos tampouco teñen ás veces cortes, tal. Pero esta parte con esa ornamentación que hai na parte superior, podémola incluir os medievalistas, tirámola para a Edade Media. Isto é medieval. E aquí temos o primeiro documento que fala de Cangas. É outra parte do patrimonio, os documentos. En Cangas non hai ningún, non se conserva en Cangas ningún documento medieval. Este, por exemplo, está no Arquivo Histórico Nacional e outros están noutros lugares. Pero é tamén parte do noso patrimonio, eses poucos documentos que temos. Este documento di isto, é do ano 1160 e nos di que o rei Fernando II lle vai facer doación a un nobre da súa corte, da Curia Rexia, da Curia Regia, a un señor chamado Varela, do que temos máis datos e reaparece, non era un conde, desde logo, senón que era dun estrato por debaixo dos condes, que serían os cabaleiros, penso eu que sería un cabaleiro. E lle fai doación de que? Lle di aquí, douche a ti, Varela, unha herdade hereditate que se chama, videlique, digamos, Cangas. Cangas aparece denominada como herdade. Ainda non aparece como concello, nin como porto, nin como vila. Herdade fai referencia a algo que se herda, efectivamente, que lle doa en herdanza a ese Varela, pero sempre ten un componente agrario. O normal é que Cangas vivise da agricultura. E nos di onde estaba situada, nos dá un par de datos únicamente. Nos di, doucha toda como está dividida por unha parte, Santa María de Darbo. Santa María de Darbo limita Cangas. Esta herdade toca coa parroquia de Darbo e forma parte da propia parroquia. E con Auriol, Auriol sería Ourelo. Ourelo está aí subindo para o instituto e iba a facer propaganda de algo, pero creo que o dato que máis se coñece, non? A de Puri. Aí está Ourelo. Logo Silvana, fala de Silvana, non sei, ese topónimo creo que se perdeu, non o vin por ningún sitio. E tamén forma parte desta, está entre ambos ríos sería a zona toda de Rodeira, é dicir, o límite estaría no río Bouzós. E cos termos tamén é interesante, con todos os seus termos novísimos e antigos, o cual quere dicir que en realidade, como núcleo de poboación, isto existía desde tempo máis antigo, porque os límites se teñen desde antigo, non sabemos desde cando. Isto é o que di o documento. Por que non pasa? Bueno, a xenealoxía de Varela, o sinto por él, pero non temos tempo agora. O castelo de Darbo aparece aquí no século XII e nos di que se lle concede o arcebispo de Santiago. O castelo de Darbo vai ser unha fortaleza arcebispal. Do castelo de Darbo, ainda eu, cando cheguei a Cangas, tuve unha curiosidade de subir, logo intentei algunha vez, pero hai tanta maleza e tanto eucalipto que non hai manera de entrar hasta ali. O tontón levame ata outro sitio, pero que non é. Di que é ali, pero non, porque ali non se pode entrar. Pero eu ainda entrei, daquela se había un camiño que subía, ainda non se plantaran tantas árbores, e in situ víanse os restos dos muros. O castelo de Darbo debía ser un castelo de moi pouca envergadura e de moi pouco valor. No século XII ainda o eran. Os castelos todos que vemos hoxe son reconstrucións, son ampliacións dos séculos XIV e XV, entón son moi potentes, castelo de Sotomayor, pero a altura do século XII, cando se crean, pouco máis terían que uns muriños e unhas empalizadas e unhas casetas dentro. É mágoa que non teñamos hoxe ningún resto deso. Seguro que si se vai ali, se fai limpeza dos matorrais, sai a base do castelo aquelo, con un traballo de consolidación, pois teríamos un lugar moi bonito para visitar, porque ademais
a vista que hay desde allí é impresionante. O sea, que admite explotación turística. As igrexas da zona de Cangas, temos aquí un documento que nos fala da igrexa de Coiro, da igrexa de Ermelo, nos fala da Madalena e nos fala de Santa María de Darbo, que lle sigue chamando Darabelo. É un testamento que fai unha persoa unha nobre, Sancha Yáñez de Cortegada, e o que era normal nos testamentos era facer mandas para todas as igrexas. Entón deixa moitas máis, deixa as igrexas que están xa en Moaña, as igrexas da igrexa de Bueu, tal, fai un reparto enorme que nos testemunha que a altura do século XIV todas esas igrexas existen. É un testemunho inútil, porque sabemos que todas elas existen desde moito antes. Pero aquí temos un documento que as cita todas no século XIV. Continúo avanzando xa. Ben, outro elemento patrimonial, no que eu ata agora non me tiña fixado. Fixeime ora, cando quixen preparar esta charla, dixen, vamos a ver, máis elementos de patrimonio inmaterial, a onomástica, nomes. Aquí di que este documento que se traspasa unha casa que está cita no lugar de Cangas. Lugar non ten na Edade Media ese valor tan xenérico que ten hoxe. Está naquele lugar ou estaba no lugar onde está esta silla, non. Lugar indica unha determinada posición na xerarquía dos núcleos urbanos. Nin é vila, ainda, nin é vila, pero xa non é tampouco unha herdade. O lugar de Cangas ainda ten moitos elementos meramente agrarios. Seguramente, pois, a pesca vai estar aparecendo por esta época e se vai acabar convertindo nunha actividade principal. Pero ainda se di que o lugar de Cangas. E aquí cítanse dous nomes. O de Afonso Soliño e o de Tareixa Soliña, que son veciños de Cangas. Os apelidos Soliños tan típicos de Cangas aquí aparecen. Por certo, a veces dice, ¿cómo sería? ¿María Soliña o María Soliño? De calquera maneira. Típico na Edade Media é que o apelido se admite femenino, se formule en masculino para os homens e en femenino para as mulleres. Xoán Ferreiro e a súa muller, pois Inés Ferreira, por exemplo. María, este non sei se serían marido e muller ou pai e filla, probablemente marido e muller, os dous. Entón, ele é Afonso Soliño e Tareixa Soliña. A partir dun momento determinado, Cangas empeza a chamarse Porto de Cangas. Este creo que é o primeiro documento que fai, tamén no século XV, 1468, na época das Irmandades. Na Revolución Irmandiña temos moi poucos documentos en toda Galicia, moi poucos. Bueno, pois dous témolos en Cangas. Ademais, excelentes, dous documentos maravillosos, que por as circunstancias da transmisión e da conservación, aquí os hai. E nos di aquí, sabían todos que estando no Porto de Cangas, ahora xa non se chama nin herdade nin lugar. Tampouco vila, prefires isto, porque fai referencia a súa actividade, a funcionalidade de Cangas. Porto de Cangas. E isto de Porto de Cangas se vai a repetir en moitos documentos posteriores. Aquí tamén recibe outro nome, o nome de freguesía. 1479, Cangas se chama xa freguesía, freguesía e parroquia. A freguesía ten na súa cabeza unha igrexa parroquial. Polo tanto, aquí tiña que haberse unha igrexa parroquial que non era de Darbo, porque senón diríase que Cangas estaba na freguesía de Darbo. Pero por primeira vez, é tardío, certamente, de finais do século XV, pero aquí tiña que haber unha igrexa, e este documento ten esa enorme importancia. E por fin, a finais do século XV, aquí sabemos que xa había un concello. É a primeira vez que se cita. Non quere dicir en absoluto que sexa o estreno do Concello de Cangas. Seguramente o Concello de Cangas viña existindo xa desde o século, pois, polo menos 14. Polo menos 14, senón 13, ou incluso antes había Concello. Pero o primeiro documento que fala dun Concello de Cangas nos di que está reunido todo o Concello de Cangas para tratar un tema, que é a construción dunha nova igrexa. Utilizan
o adverbio novamente, pero na linguaxe do galego medieval, quer decir novamente, quer decir que se está facendo nova. Entón aquí aparecen diversos oficios, aparece pues aquí aparece un sastre, aparecen, bueno, diversos oficios, está reunido todo este concello e ten o seu acordo sobre di a igrexa que novamente agora comezaban a levantar, e están comenzando a levantar a finais do século XV. Por eso podemos asegurar que esa cabeceira que eu decía que gótico tardío, gótico flamíxero, efectivamente son os restos que nos quedan dese templo medieval. Aquí, ao remato, mostrando as varias denominacións de Cangas, que son estas. Primero aparece citada como o lugar antes herdade. Herdade aparece simplemente naquel documento do século XII. Depois, lugar aparece en tres documentos. Despois imponse o nome de Porto para Cangas, o cual nos quere dicir, e ademais sabemos por outros documentos, que xa hai armadores mareantes en Cangas que fletan barcos e que transportan peixe, ademais, o transportan moi longe. Aparece Porto, a freguesía aparece no ano 79, en 1279, e o concello aparece no ano 1493. E con isto rematei puntualmente. Moitas gracias. Anselmo, estás en forma, tienes didácticas, pero quedan moitas cosas no tinteiro, salón sin que sufra. Sí, sí. Bueno, boas tardes a todos, gracias pola vosa asistencia, gracias tamén por convidarme, Xoán, e a Memoria Histórica de Cangas, e a mañán, pois, a honra de participar, pois, tamén nos institutos, tanto en Rodeira como no María Soliña, e hoxe, pois, veño a falar un pouco do Cruceiro do Io, non como monumento, sino da obra do escultor desta obra, non? Desde hai tempo existe unha controversia grande, aquí ahora xa é bastante coñecida, pero en moitos sitios isto é algo que se descoñece. Como sabedes, o Cruceiro do Io pois é un monumento, está catalogado pois como o cruceiro máis importante de Galicia. Isto non é algo que digo eu, isto está constatado por grandes historiadores e profesionales. Existen moitas obras, moitas publicacións donde aparece citado o Cruceiro do Io, non? Data do 1872, como podes ver, é unha obra espléndida, e cada primeiro fin de semana de xullo celébrase no Io pois a festa que honra a esta confraría, non? Existiu, parece ser, un libro da fábrica do Cristo do Io.
Iso está recollido oralmente. Parece ser que unha familia pois, da conservera, da famosa conservera Masó, levou este libro e non apareceu máis. Iso é que teño recollido e creo que aí estaría todo ben claro quen foi o autor deste cruceiro. Non? Aí nese libro salen as contas, sale de onde viría a pedra, podría salir quen fixo o cruceiro, canto custou, etc. etc. Todavía non perdo a esperanza de que algún día apareza, iso está claro. Hai moitos anos, non sabemos cantos, pero de calquera maneira máis de 60, esta obra é atribuída a este home, José Cerviño García. José Cerviño García nace no lugar da Pena, na parroquia de Águas Santas, en Cotobade. E faino no 1843 e por estar nacido na Pena, pois tomará o nombre e se coñecerá popularmente como Pepe da Pena. Así que, cando me escuitades falar de Pepe da Pena, que sepades que estou falando de José Cerviño. Atribuíuse esta obra e eu creo que dun xeito pouco documentado, ou nada. Alguén meteu aí ese dato e iso quedou aí constatado, isto foi a enciclopedias, isto foi a internet e isto sin da perdura. Pero, repito, as contas, como dicía miña avoa, as contas na area duran tanto como a marea. Non? É algo atribuído sin constatar, que non ten firmeza. Temos varias obras documentadas deste home. Unha sería este, que é un fermoso panteón que se atopa na parroquia de Águas Santas. E se ollamos pois, a súa feitoría, podemos ver pois, na semellanza de algúns adobíos, como este medallón, espináculos, data do 1878, e a súa asinatura está aquí gravada na pedra. Vamos a ver algún panteón máis, como repite, algúns adornos, como ese espináculos, e outra vez un medallón e esa cruz. Non? Este tamén está en Valongo, que é unha parroquia colindante con Águas Santas. E tamén dicen, este non está acreditado, pero sí que dicen que é dele, non? E ali se atopa un cartel informativo que dice que no cemiterio de Valongo atópase un dos poucos mausoleos elaborados por José Cerviño García, o escultor do cruceiro do Io. Ben, este home, como podedes ver, non é famoso por facer estes panteóns. Este home, a mellor súa obra, pasa a ser o cruceiro do Io. E unha vez que se instaura esta obra, tamén se instaura un título, entre aspas, un título, que é o Mestre Cerviño. Ollo, porque estamos a falar do mellor escultor galego do século XIX. Pero para falar de José Cerviño debemos ter moita cautela. Porque eu atópome na documentación pois con tres José Cerviños Garcías da mesma parroquia. E hai outro que resulta tamén ser canteiro. E un documento pois nos dice: pagué al maestro cantero José Cerviño, vecino de San Clodio, 100 reales por la piedra, etc. etc. Bueno, este outro José Cerviño, nacido en Águas Santas, que casaría e faría a súa vida pois alá por terras do Ribeiro, non? En San Clodio, a beira de Rivadavia. E este é un panteón da súa man. En canto a crónicas e publicacións que falan da autoría do cruceiro, pois podemos enseñar algunhas, porque nos levan a algunhas equivocacións e algunhas deformacións na historia, na recopilación de datos. Non? Por exemplo, aquí nos dice esta, que don Antonio, que era o cura do Io, nos mostrou despois el crucero. Representa el descendimiento de la cruz. Fue un tal Cerviño escultor sin escuela apenas. Bueno, aquí cita un Cerviño, non sabemos si José, si Ignacio, porque non dá o nome, non? Esta é unha estampa do 1909 e, pois, como podemos ver, tampouco cita o nome. Si que pon obra del escultor Cerviño.
En 1964, un historiador de Cangas chamado Eugenio Uroa publica este artigo donde asegura que o escultor do Cruceiro do Vío non é José Cerviño, que era un tal Ignacio Cerviño Quinteiro, veciño igualmente de Aguas Santas, e eu creo que esta investigación, e aquí nace a controversia. Eu valoro moito esta información, porque se nos pomos naqueles anos, habría carreteras bastante peores, cámaras fotográficas, non habría internet, non habría, como dixo antes tamén Anselmo, tantos sitios para investigar, non? Arquivos, etcétera, etcétera. Aquí decíase que era un home sin escola, que non tiña máis escola que a do seu propio pai, que era maestro canteiro, non? Polo tanto, que temos? Pois temos, como dice esta nota de prensa, un cruceiro e dous maestros. Cando se cumple o 125 aniversario do Cruceiro do Vío, 1997, pois celebrouse aquí un debate que parece ser que tampouco chegou a unha conclusión moi clara. Pero sí que aí cobrou forza a teoría de Ignacio. Entonces, eso, nada, temos unha serie de confusións que atribuían a José no canto de Ignacio. Moitos queren culpar a Castelao, ou intentan, eu tampouco busco culpables, senón intento analizar o porqué ou porqué non. Castelao fixo un gran traballo sobre cruceiros, e el dice que no século pasado existiron dous grandes imaxineiros, Domínguez e Calviño. Domínguez e Calviño. E fala de Calviño, que dice que Calviño foi señal e revolucionario, capaz de trocar... Bien. E abaixo sigue falando de Calviño e dice: de tan seniudo mestre coñecemos moitas obras, como ser o Cruceiro do Vío e o Santiago de Cangas. Si facemos caso a Castelao e queremos escribir algún artigo, un libro, o que sea, pois nos temos que facer referencia a ese tal Calviño. Eu creo, e moitos creen, tanto os defensores de José como de Ignacio, que aquí hai un erro do propio Castelao ou ben da imprenta, non o sabemos. E el quiso decir Cerviño. Probablemente esa sea a cousa máis segura, non? O que digo, que cando se faga referencia a isto que escribeu Castelao, pois sí, hai que facer como dixo el, non? Mestre Calviño, citar. Agora ben, hai investigadores que pasan a fronteira e se saltan un peldaño. Creo que aquí hai unha manipulación xa da investigación, da información, e Castelao, pois, como vemos aquí neste exemplo, dice Cerviño foi genial. Eu creo que aquí é unha transformación un pouco delicada, xa que se altera a información, non? Podemos ver aquí esta crónica que dice que é obra del picapedrero escultor Joaquín Cerviño. Bueno, pois xa temos outro candidato. Se había dous, agora xa hai tres. E, pois, como mirades, síguese citando a José Cerviño, pois, como o canteiro escultor do Cruceiro. Despois, esta crónica, por exemplo, fala do Cruceiro de Covelo, que tamén ten o mesmo problema. Tamén se lle atribúe a José no canto de Ignacio. E dice que foi el autor de ello, non? Dice, no subrayado aí, el autor deste espectacular trabajo foi el mismo conocido de nuestros, el máis conocido de nuestros canteiros, apodado Pepe da Pena. Abaixo dice... Este ilustre artista era hijo de otro gran santeiro, Ignacio Cerviño, natural del mismo lugar y nacido a principios del siglo XIX. Ben, Ignacio Cerviño nace no 1834. Polo tanto, hai unha diferencia de 9 anos, polo cal non cadran as contas. Ignacio Cerviño non pode ser o pai de José. Podemos observar algunhas das publicacións que falan de José Cerviño,
E dice que la bóveda de la iglesia de Aguas Santas, vou a lelo aquí mellor, e la cabecera del Deío están firmadas por un maestro Antonio Cerviño. Asimismo, de Aguas Santas procedía otra importante artista de la época, Ignacio Cerviño, que era tanto cantero como imaginero de madera y cuyo padre, de oficio cantero, era un tal Antonio Cerviño. Si seguimos abaixo, por fuentes familiares se sabe que el maestro Antonio Cerviño, autor de la bóveda de la nave iglesia de Aguas Santas, realizada y firmada en el 51, habría sido el abuelo de José Cerviño. Ben, aquí hai equivocacións, hai malformacións que levan a unha confusión a quen lee, non? Sobre todo ao lector, non? Dice dunha obra del Cabario de las Cachadas, que é unha obra moi similar ao Desencravo do Cruceiro, dice que el Cabario de las Cachadas se dice que habiéndolo encargado el propietario de la construcción la casa donde se ubica, una vez concluido el portal de entrada, al ver que el dicho portal quedaba un tanto insulso, decidió por su cuenta y sin conocimiento del dueño regalarle la confección del mencionado calvario, confeccionado en horas muertas. También del crucero de Io se cuenta que lo elaboró gratuitamente al observar la pobre que era aquella gente. No Io hay gente pobre, de aquella también había, pero me parece a mí un poco raro que este hombre empezara a regalar as obras que él construía, non? Me parece algo que non está documentado. Hai moitas máis, non me vou a parar porque non temos moito tempo, e sí que hai algunha crónica, como esta antigua, que dice que está tallado en unha sola piedra a finales del siglo XIX por el cantero Ignacio Cerviño. Un investigador chamado Rodríguez Fraiz, dinos de Ignacio Cerviño, aí arriba, que foi un mestre de canteiría nado en Santa María de Aguas Santas, Cotobade, nos primeiros anos do século XIX, pai tamén do esgrevio escultor e canteiro José Cerviño. Pois nada, seguimos vendo deformacións. É importante tamén citar a información oral que fun capaz de recoller, non? Esta muller, Josefa Portela Franco, finou, habrá un par de anos, a idade de 97 anos. E ela decía que, sendo unha nena, correteaba polo adro e o cura decíalle que esta obra era dun tal Ignacio Cerviño. Tamén teño que facer referencia e agradecer a simpatía e a colaboración do actual crego do IO, Alfonso Fernández Sotelo, porque nos anos 60 ele estuvo destinado nunha parroquia de Ponteareas. El conta, a día de hoxe aínda, que un día ao sair da misa topouse ali a un bello canteiro e ao que saludou. E o bello canteiro pois contestou amablemente, non? Pero el notou que o acento non era daqui, notou que era de fora. Entón preguntoulle: "E vostede non é daqui, non?" O canteiro parece ser que respondeu: "Non, eu son portugués." "E vostede de onde?" O que o cura contestou: "Eu son dunha parroquia lonxe daqui, son do Io." E o portugués contesta: "Anda, aí fixo o mestre do meu mestre un fermoso cruceiro." A isto, pois, don Alfonso sacou unha pequena libreta donde fixo unhas anotacións que aínda conserva a día de hoxe, non? Preguntou quen era o seu mestre e preguntoulle quen era o mestre e seu mestre, non? O seu mestre era un tal Celestino Gesteira, que foi alumno de Ignacio Cerviño, e que o mestre de Celestino Gesteira fora un tal Ignacio Cerviño. Son apuntes orais que eu teño que ter en conta. Así que decidín salir dun porto neutral e por os datos recollidos nunha balanza. Me parecía que ainda había pouca información e botei meu monte, o mar, e decidín investigar pola miña conta. Din coa casa onde naceu Ignacio Cerviño, naceu na casa do Casal, en Peroselo, Aguas Santas, no 1834, como dicen, e desta casa pois teño algunha información, non? Por exemplo, aquí vemos a venta desta casa, que na casa con el nombre de Antonio Cerviño, que era o seu pai, señalada con el número 8.
A día de hoxe aínda perdura a pintura desta casa co número 8. E aí dice Calle Real de Santa María de Peroselo. É unha casa tradicional de canteiría e atópome pois que ali no, na entrada ten dúas figuriñas que mesmo parecen pertencer a man dun aprendiz de escultura, non, de algún rapaz que probablemente fose Ignacio Cerebriño, non? Recollo xa na información oral que esta casa estaba adobiada por dúas figuras. Unha neste extremo e outra aquí. Aquí estaría un Santiago a lomos dun cabalo e aquí nesta base, creo que pentagonal ou hexagonal, estaría un reloxo de sol. En canto a este reloxo de sol, me describiron pois que formaba parte de dúas figuras humanas, unha muller cos brazos erguidos e un home encima cos brazos unindo os brazos da muller, non? Respecto a esta figura, pois mantémola aí porque despois falaremos un pouquiño dela. Este é o Santiago do Cabalo que pois atopei na casa dunha veciña, pois totalmente xa destrozado. E en 1850 o investigador Sánchez Cideras ten documentado a Antonio Cerviño, pai de Ignacio, en Bueu. Este home era mestre de cantería e era un home que tiña moita xente a traballar, moitas cuadrillas, non unha sola, e estaba en Bueu traballando, pero o cura non lle paga todos os cartos que da obra. A isto, Antonio Cerviño recurre ante o alcalde de Bueu para que tome cartas no asunto para poder cobrar o resto da cantidade que lle debe. Este home, Antonio Cerviño, pois constata a obra da bóveda da Iglesia de Aguas Santas en 1851. E este é a súa firma. E en 1852 firma un contrato co cura do Io, Juan Manuel Míguez. E esa obra que firma é a bóveda da Iglesia do Io. É importante decir que este cura vai ser o mesmo cura que vai mandar levantar o cruceiro. Isto que quere decir? Pois que con 18 anos, que contaba aquí Ignacio, estaría traballando, lóxicamente, co seu pai. Pois daquela aprendían o oficio de moi novos. Non? Hai algunhas esculturas que podemos atribuir a man de Ignacio. Non? Algunhas esculturas esta pertence á bóveda do Io e, ademais, tamén lle atribuimos este fermoso reloxo de sol que data do 1854. O cal, falando con xente profesional do noido da cantería, dice que a obra esta da bóveda naquel tempo podría levar máis de 2 anos. O que situamos que este pode ser da súa man tranquilamente, non? Decíame que este reloxo caeu no 1954 por viento del norte, non polo vento que fixo, senón porque este é unha película e se gravou unha secuencia no Io, e con tal motivo, outros dicen que foi por unha das ordes que daban ali, ou das temas estes que daban da os misioneiros. Entonces que amarraron un alambre desde o reloxo hasta a casa de enfrente e o pasar o coche, o camión, cos aparellos cinematográficos, tirou o reloxo abaixo e sinalizou pois, algunha parte deste reloxo, que era onde estaba a data de 1854. A data de 1854, vémola aquí, en esta fotografía que nos enseña Otero Pedrallo. En 1854 tamén pois este home Antonio Cerviño fai unha obra en Valongo co que nos demostra a capacidade e a xente que tiña a traballar este home, non? Tiña en Nuío, pero tamén tiña en Valongo, que é unha parroquia de Cotobade. E Ignacio Cerviño con 20 anos pois ten que marchar para Mil, chega a idade e ten que marchar para Vini. E aquí aparece Ignacio Cerviño no listado dos soldados, non? Pero
naquel tempo tamén querían escabullirse, poder excluirse do servicio militar, non? Entonces o pai de Ignacio alega que el ten 6 fillos e el o único varón é Ignacio, o que é o único que lle axuda a manutención da familia, e que Antonio é un home impedido, non? El ten unha gran hernia escrotal, según dice o documento, que lle impide realizar o traballo de canteiro. Si que el é un maestro de obra, si ten xente a traballar para el, pero isto de andar con martillo e de todos estes esforzos está liberado. E finalmente, pois sí que Ignacio Cerviño queda excluído do servicio militar. Amosovos tamén pois algunha información de José Cerviño, para que vexades que tamén busquei sobre José Cerviño, de cando marchou ao servicio militar, e que a nai tamén pois intentou que este o seu fillo pois librase, non? E dice que la madre del José Cerviño, del José, declara que este se halla junto á ciudad de Orense, non? Pois por aquela tamén se exercía o traballo de canteiro pois en outros lugares. Esta é a primeira obra de Ignacio Cerviño que temos documentada, e o Cruceiro do Pego, e data do 1859. Está en Cerdedo. O seu Cristo foi derrubado ben polo mal tempo ou ben pola espolio, e atopeimo así en estas circunstancias, non? Hai un panteón que lle atribuimos a Ignacio Cerviño en Cerdedo tamén. E isto é importante para comparar outras obras que son da súa man, non? Sobre todo estes adobíos, esta excavación toda na pedra, que vai a repetir en semellantes panteóns ao longo da súa vida. En 1860 casa en Cerdedo con Ramón Aveiro, e en 1859 casa, e en 1860 ten a súa primeira filla, que lle chamarán Vicenta Fernanda. Bueno, aquí chega un momento moi importante da súa vida, porque no curso do 1860 ao 61 Ignacio Cerviño se matricula na Escola de Bellas Artes de San Fernando en Madrid. E isto é un dato que ten que pesar, porque de ser un señor descoñecido que non tiña escola, pasa a ser un estudioso na mellor academia daquela época. Vemos que imparte ou está asiste a varias materias. Aquí en xeometría vémolo no quinto lugar. E tamén pois na sala grande de principios vemos en primeiro lugar como está Ignacio Cerviño. En 1862 ten un fillo en Madrid chamado Dionisio Casimiro será o seu nome, e en 1863 morre a súa muller, Ramona Beiro, e xa eu creo que aquí marcha de Madrid, non? A súa marcha debe ser inmediata, e vense para Cangas. Vense para Cangas porque hai datos consecuentes, que no ano 1866 vemos aquí abaixo que se fai un pago de 50 reais al escultor Ignacio Cerviño. En 1867 casa na cidade da Coruña, na parroquia de San Xurxo, casa en segunda nupcias, e ali pois tamén lle atopei esta figura que coroa o altar da igrexa. En 1869 ten unha filla na súa parroquial de Aguas Santas, na súa natal de Aguas Santas, e esta nena pois durará 2 meses. Ali estará soterrada. E en 1869, isto aquí empezo a basar firmemente a miña investigación, dícese que aquí en esta casa, xa moi reformada, Ignacio Cerviño construíu o Cruceiro do Bío, non? Ademais do Cruceiro do Bío, pois temos outras obras como este Ansiño, que nos desvela a súa data de levantamento do cruceiro, que
en 1872, que se pode ler in situ, mellor, aquí non dá para moito. E hai outras obras, como este Calvario, ou a Fé, que aínda se conservan e pertenceron ao panteón do cura Míguez. Este é unha fotografía que a veces vale máis que mil palabras, e aquí vemos as dúas figuras que todavía se conservan. Isto hoxe está desaparecido. Ben, e estes son os datos donde eu asento firmemente que o escultor foi Ignacio Cerviño, o escultor do Cruceiro. Por qué? Porque no 1869 este documento está firmado pola súa man. Ignacio Cerviño, escultor e vecino de Aguas Santas, San Andrés de Io, 27 de noviembre de 1869. En 1871 volve a asinar outro documento. E, por si fora pouco, en 1872 Ignacio Cerviño e súa muller bautizan unha nena na igrexa parroquial do Io. E este outro documento nos dice o seguinte: Ignacio Cerviño, natural de Santa María de Aguas Santas, casado, escultor, domiciliado en la parroquia de Ivo. Unha persoa domiciliada ven a decir que leva un tempo continuo en algún sitio. Non se coñece, ata hoxe, non se coñece a outro escultor no Ivo durante este tempo. E isto é algo que hai que valorar e pararse a pensar profundamente. En Aldán tamén se lle atribuín outras obras. Claro está que el tiña que ter unha gran cantidade de artistas ao seu lado, porque non dan as mans para todo. E unha vez finalizada a obra do Cruceiro, pois empecen a chover contratos en Cangas, non? Aquí pide ser empadronado en Cangas, isa a partir de 1872, porque é onde a súa filla está soterrada. A filla que tuvo no Io está soterrada aquí en Cangas, non? En Cangas, pois, atribuímoslle outros panteóns, como este, da familia Romero Bedoya, e este a súa xoia aquí en Cangas, o panteón do Ranqueta, non? De Francisco Graña Rodal. Quédome con este documento tamén que fala de Ignacio Cerviño, veciño de Cangas, no ano 74. E quédome con estas dúas figuras, esta, deste panteón do Ranqueta, e esta outra, porque son figuras que el vai a repetir ao longo da súa vida en numerosos panteóns. E unha vez rematado en Cangas, pois vaise para Pías, en Ponteareas, e aquí vemos como esas dúas figuras a repiten neste mesmo panteón. As dúas mulleres, unha co pano chorando e a outra coa calavera. Data do ano 1875, tamén a fea repite, data do 1875, e aquí ten bautizado un fillo que chamará Antonio. Este reloxo de sol, quizá dos mellores de Galicia, se non o mellor, e outra obra que ten en Pías, e pois, se nunca fostes o cemiterio de Ponteareas, recomendo-vos que vos acheguedes, porque é un auténtico museo ao aire libre. E pois ali ten numerosos panteóns, todos pois dunha semellanza abismal, tamén en Mondariz e en outras parroquias colindantes a Ponteareas ou outros concellos, non? Como Salvaterra e incluso Carballiño. A súa relación con Cangas non remata, porque atopamos que no 1879 sigue construindo aquí algunhas obras. Moitas delas son as que pasarán pois en Semana Santa, non? Son pasos procesionais de Semana Santa. Incluso o noso querido Jesús Bernárdez atopou na restauración da furna a súa sinatura, non? Ben. Que máis? Bueno, 1881 nace ou morre o fillo que naceu en Madrid con 19 anos,
e este foi o que máis durou. Os outros todos morren con menos de 5, excepto dous que o sobreviven. E mil, bueno, estes, sabemos, estes panteóns están espallados por moitas parroquias, non? En 1887 fai a bóveda da iglesia de Coiro. Podemos ver aí como o maestro Ignacio Cerviño fai esta bóveda, non? E de eso, pues nada, chegou hasta o Carballiño. Incluso no 1891 fai a iglesia ao Cabalo de Santiago. E este fermoso retablo das Dores en Areas, en Ponteareas, é da súa man. É da súa man porque o dice este contrato de 1892, donde él ten a súa asinatura. Pero ti hoxe chegas alí, ou vos chegades alí a Areas, e mirades un cartel informativo que hai alí, e dice que ese é unha obra de José Cerviño. E iso pasa hoxe. Iso pasa hoxe. É máis, que pase alá, pero pasa en Cangas. Porque Cangas ten instaurado desde hai anos un premio na cultura que chaman Ignacio Cerviño. E hai xente que empezou a loitar como Eugenio Neiroa e outros moitos, como Camaño, como outros moitos, que están defendendo isto, porque creemos que é a verdade. Bueno, pois o ano pasado poñen aí un cartel informativo da Fonte do Cabalo, que se sabe que fixo Ignacio Cerviño, entre o Concello e a Deputación, e pon que esa é unha obra de José Cerviño, autor do Cruceiro do Io. E isto son cousas que non deben de pasar, e aquí debemos de facer bandeira, porque eu creo que é necesario saber da realidade. E por que a realidade que digo eu? Bueno, eu estou aportando cousas, datos. Os defensores de José Cerviño non aportaron nada. Non hai novidades. E eu investiguei e falei con familiares de José Cerviño e nadie me aportou nada. Pero porque non o teñen, porque se tuveran me daban. E eu estou na procura da verdade, non? Podemos facer un análise, e con xa vou rematando, da asinatura do mestre Cerviño. Esta é unha asinatura personalizada, donde aparece un sello co nome e apelido do escultor e cunhas ferramentas típicas dun canteiro, dun mestre que foi mestre Cerviño. Aí vemos unha escadra, unha escuadra, un compás, etc. etc. E esta asinatura de José Cerviño García. Algo normal e corriente dun mestre canteiro, pois que tamén traballou e respetuoso con todos os canteiros, pero se nos pomos a falar do mestre Cerviño, temos que reconocer que foi o mellor escultor galego do século XIX e temos que saber de quen falamos. Estas obras, pois lle pasa igual, son todas adjudicadas a José Cerviño no Canto de Ignacio. Este é unha escultura preciosa, o Calvario das Cachadas, que falamos ao principio. Este é o Cruceiro do Covelo. Incluso o arquitecto Palacios quiso contar iso que se conta, non hai nada escrito, coa súa man para facer esta fonte. E xa remato, a súa defunción acontece en Porriño no 1905, e vou rematar con esta crónica. Non, a mí me parecía raro que un home tan importante non estiver reconocido nin na prensa daqueles anos sendo o mestre Cerviño. Dejose non atopei nada, e cando me levei a sorpresa, pois atopome esta crónica, que, aínda que é curta, dinos moito, non? Vou a ler, e dice: anteayer foi conducido á última morada el conocido e inteligente escultor en piedra e madera, don Ignacio Cerviño, del que moi poucos serán los pueblos e parroquias en que non quede alguna obra ejecutada por el mismo. El conocido artista, despois de tantos trabajos, baja al sepulcro a los 77 años e casi pobre. Bueno, morreu 71, pero é un error que hai aquí. La conducción del cadáver al cementerio fue una verdadera manifestación de duelo, habiendo asistido, además del centro obrero,
todo el pueblo en masa, dando así la prueba al finado artista que no solo supo captarse las simpatías de esta provincia, sino que su nombre llegó hasta la República Argentina, a donde no pudo ir como era su deseo, por sus achaques y avanzada edad. Ben, é unha crónica moi curta. Alguén se dignou, un xornalista, pois tuvo a dignidade de recoñecer o prestixio e a obra deste mestre Cerviño. Non? Creo que fala por si sola e non foi a Arxentina buscando, pois, embarques a Arxentina. Me atopo con un José Cerviño, que sí que foi a Arxentina. Non sei se é Pepe da Pena, non o sei. Hai datos que aquí coinciden, como a idade, e dice aquí que a súa profesión é punto municipal, pero ese punto non sabemos se é escultor municipal ou se é empleado municipal, non o sei, tampouco sei se é José Cerviño en sí, non? E este é a miña tese, que non é miña sola, porque teño que agradecer a todos aqueles que me axudades, Luis Pérez e Andrés Pino, Caramuso, gracias por estar aí a miña beira, ao meu carón, e por axudarme a investigar, e non vos digo máis nada, para mí está claro, e estas charlas as convirto en un xulgado. Vos fostes os xuíces, eu fun o abogado defensor de Ignacio Cerviño, e no meu momento fun o xuíz e puxen os datos nunha balanza e todo se me inclina que o mestre Cerviño foi Ignacio e non José. Gracias por a súa existencia. Un PPT. Esta corona, digo, de estas jornadas con Pedro Suárez Montero, que pues, relevo nacional, Antonio de Solpay, José Suárez Marino, establecido en este propio año, el año que ven, también tenemos que hacer una amenaza, y pues compartió con Antonio muchísimas horas de trabajo. Ese vínculo, digo, da amizade, do cariño, do afecto e de compartir moitas horas. Pepe, moitas gracias unha vez máis. Gracias, Pepe, agora, bueno, ándalo por Estados Unidos, pouco para con el. Bueno, te gran, también, sí, presentación. Gracias, digo, Pepe, ao remate, teníamos, si quedamos a ese para eso ánimos para... Si esperamos para...
Ben, gracias a vos por acordarvos de min e por acordarvos do facho, agora que xa levamos uns anos de silencio en canto o traballo de campo, que é aquilo que máis se ve, non? O que máis se nota, non? Non de silencio en canto a investigación, que xa sigue en marcha, sigue en curso, pero sí coa nosa presencia física no monte. Entón, que en Cangas, pois sigades lembrando de que iso está aí, de que iso ten algo que decir, que ten importancia para Cangas, que é necesario mantelo na memoria, pois, bueno, para os que traballamos ali, desde logo é importante e é de agradecer. A miña intención hoxe aquí é un pouco contar que é o que está pasando aínda hoxe co facho. Ao mesmo tempo, quixera recordar, quixera intentar recuperar a memoria do que se fixo no facho. Porque, como vedes aí, xa fai 20 anos que empezamos no facho. Xa non foi onte. É certo que para os que estamos vencellados a ese traballo e seguimos en continuo con ese traballo, pois danos a impresión de que ainda é onte. Pero pasaron xa xeneracións, hai moita xente nova que se cais non coñeceu como empezamos, por que empezamos e que significou o facho no contexto da preocupación polo patrimonio de Cangas e no contexto da investigación arqueolóxica galega. Porque sí, teño que anticipar que o facho é hoxe xa un nome coñecido a nivel internacional. Xa non é só unha cuestión de Cangas, xa non é só unha cuestión de Galicia, senón dentro da arqueoloxía, da profesión, é un nome que xa sona por toda Europa. Sobre todo nos referido ás investigacións sobre historia da religión antigua. E esa era unha das nosas intencións cando empezamos estes traballos. Quero lembrar que estes traballos empezaron dunha maneira así un pouco curiosa. E anda que moitos a mí me ven ligado a este monte por as razóns da miña vinculación co meu pai e porque, bueno, porque ao fin e ao cabo nacín ali ao lado e porque son arqueólogo e evidentemente como arqueólogo debía ter interés no que hai, no que houvese no facho. O certo que eu máis ben me vin pillado por un cúmulo de circunstancias que se diron nun determinado momento e que os máis vellos da sala recordarán. Que foi fai xa anos, en torno ao 2000, creo lembrar, 2000-2001, cando no Concello houve un pequeno enfrentamento en base a se o facho era importante ou non. Daquela, lembraredes, había unha televisión local que organizara incluso unhas mesas redondas nas que eu participei para dilucidar este conflito que surrira, que tiña un carácter patrimonial, pero tamén connotacións políticas, naquel momento. Eu levo moitos anos vinculado ao Instituto Arqueolóxico Alemán e vou periódicamente a traballar a súa biblioteca a Madrid. Por eses momentos, nunha das comidas, cos meus colegas alemáns, alguén comentou que estaba botando a andar un proxecto de investigación sobre santuarios antigos na Hispania céltica. E a mí ocorreuse me dicir, a mí, mira, pois ali onde vivo eu, hai un que coñezo ben, pode vos interesar. Bueno, pois sí, pois vamos a velo. E coincidiron as dúas circunstancias. Por unha parte, o Instituto Arqueolóxico Alemán botaba a andar un proxecto de investigación no que encaixaba o facho, e por outra, en Cangas surdiu unha preocupación polo facho, a través, un pouco, dunha maneira un pouco conflictiva, pero que afortunadamente se resolveu ben. Eu podo vos decir que daquela, un pouco preocupado por ese conflito, quen era alcalde daquela, que era Enrique Sotelo, Enrique fora, teña ido de mozo, cando éramos mozos, pois tiña ido de visita a estes sitios e explicaba yo seu. E ele acordouse disso e un día convocoume unha comida, invitoume unha comida e dixo, mira, explícame que pasa con isto. Expliqueillo e a raíz daquilo veu a conexión entre o Instituto Arqueolóxico Alemán e o Concello de Cangas e aí arrancaron os traballos. E evidentemente eu vime no medio. Eu que en realidad fui un muñidor que xuntei a uns con outros, pois ao final o cargo veu para min. E de aí que eu estuvera este hoxe aínda levando
a cabo os traballos do facho. Decíamos que para min era importante a intervención do Instituto Arqueolóxico Alemán, algo que non todo o mundo entendeu daquela, pola categoría da institución e, sobre todo, porque lle daba redimensionaba o significado do facho, máis alá do ámbito local e máis alá incluso do ámbito nacional galego. Daba unha dimensión que eu entendía que era interesante para o facho e, de rebote, tamén interesante para o patrimonio de Cangas e un pouco tamén, por que non decilo, para o orgullo local. Ademais de que nos garantía estar respaldados por unha institución de prestixio internacional. Pensado que o Instituto Arqueolóxico Alemán fundouse no século XIX foron os que levaron a cabo moitas das grandes excavacións que veredes nos documentales, Troia e tantos outros sitios. Ben, con ese respaldo empezamos no 2003. O monte estaba así, hoxe, védelo así, este é o final, aquel é o principio, aquelas son as primeiras fotos que fixemos cando fomos no 2003, e ora é os resultados, se a erva o permite, os resultados que podedes ver hoxe, que despois tamén haberá que falar do problema do mantenimento do xacemento, que esa é outra cousa. O certo que, cando viñemos aquí, os alemáns estaban interesados na parte do santuario romano, porque xa era coñecido, aí aparecera moitos altares romanos, unha parte dos cales tuveramos a sorte, topalos meu pai máis eu mesmo, e entonces eles viñan por eses altares e polo que había detrás deles, arqueolóxicamente, é dicir, o santuario da época romana. Pero o concello daquela interesaballe poñer en valor o xacemento. E entón, ibas a excavar tamén o castro, en certa medida, cando menos. Xuntábanse eses dous intereses, o científico polo santuario romano e o patrimonial por poñer en valor para Cangas o castro do Facho. E entón, o castro do Facho, ou o monte do Facho, é unha realidade arqueolóxica bastante complexa. Non é simplemente un santuario romano, non é simplemente un xacemento castrexo. É moito máis, é o recorrido da historia, da nosa historia, ao longo de séculos, que repercutiu no Facho nuns determinados momentos. O momento que vos podedes ver hoxendía aínda, e o máis coñecido, é o da Garita. A Garita é unha garita, e aproveito isto porque sigues insistindo nas teorías de que é un faro, e incluso hai que dir que é un faro romano. No, esta garita está feita no século XVIII e é un sistema de vixiancia costeira da Armada do Reino de España. Cumpliron a súa función entre esa época e mediados do XIX e deulle nome a parte do monte, porque o facho era o que encendían para avisar, porque era un posto de vixiancia, non un faro. E o facho e tamén a costa da vela, porque aquí é onde se facía a vela. Por iso a parte da costa que está debaixo do facho chamase soa vela, debaixo da vela. Como digo, esta é unha construcción un pouco peculiar, que nes traballan sobre este tema non toparon a documentación da construcción concreta disto, do funcionamento, sí, entre, xa vos digo, segunda mitad do 18, primeira mitad do 19, pero non a documentación referida a cando se construye exactamente. Pero perto del podedes ver nunha pedra a marca do canteiro, un plano de canteiro, un plano de montea para facer a cúpula. E eses planos de montea son do 17 ou do 18, vamos. Isto estaba ao lado da antigua aldea de Puncheiro. Aquí podedes ver as casas cando as limpamos. Non se ve moi ben por a luz nas fotos. Son tres casas que son coñecidas como as Cortes de Puncheiro. Esa é a última realidade tamén vencellado facho. Cando o facho funciona como garita, ao lado había unha aldea que despois se abandona. Esta aldea de Puncheiro é unha aldea do 17 e do 18, basicamente. Porque, eu digo, polos materiais arqueolóxicos que se recollen nela, as cerámicas, as moedas, é unha aldea da época dos turcos, para entendernos.
é unha aldea da época da fuxida da costa, caro interior, que quedaba oculta nunha zona, que é unha zona agrícola, pero que é de secano, que ten un problema da auga, fundamentalmente. De feito, comentaba un vello que unha das razóns para o abandono foi un período de sequía e as dificultades que tiñan de acceso á auga. En calquer caso, isto chamase as cortes porque unha vez abandonados como vivendas foron usados como cortes durante un tempo, pero, polo visto, según me dixeran tamén algúns vellos, xa fai moitísimos anos disto, bueno, había quen montaba corroblas a conta dos animales que agardaban os outros e tuveron que levar os animales pa aldea. Tampouco era extraño que tuveran animales aquí, porque os de Dron tiñan un hábito, unha costume, que xa está esquecida, que levaban os porcos de día a pacer debaixo do facho. Debaixo do facho, no que se chama Banda da Figueiriña, hai un pequeno rechán antes da costa, e levábanos pola mañán e baixábanos pola noite. De feito, había unha pequena cancela. Entón, isto é Puncheiro. Puncheiro abandonase progresivamente, non creo que se abandonara dunha vez, van abandonando e baixando ou ben cara Donón ou cara Vilanova ou cara Pinténs, porque tamén aquí hai moitos terrenos vinculados a Pinténs, a finales do 18 e principios do 19. Se existiu, porque hai algún rótulo por ali que fala da aldea medieval, se existiu algún aldea medieval en Puncheiro, que pudo existir, non é esa. Esa é do 17 e do 18. O tipo de construcción e o tipo de materiales son do século XVII e XVIII, fundamentalmente. O sea, serían outras casas, noutros lugares, que terían que ser topadas, ser prospectadas e atopadas ex novo. Pero non son esas. Esas son, xa vos digo, casas de... Tampouco son, como dixo alguén por aquí, creo que en algunha presentación que hubo, non fai moito, non son chouzos de pastores. Esos son casas, son vivendas. Eu entendo que para os que non tuveran a sorte ou a desgracia, como a min, de nacer nunha vivenda desas características, se parece raro que as vivendas fosesan así, pero eran así. Eran unhas vivendas con dous espacios, un espacio da cociña e o espacio do dormitorio. E punto. E se quería falar, salíase fora. Entón, non son chouzos de pastores. Eran as casas que había e que algúns, xa digo, aínda coñecemos. Ben, claro, o máis importante, o que máis saliu na prensa, o que máis destacou, lóxicamente, do facho, non é esta parte da historia que vos estaba contando, que é a historia da parte final, digamos, do uso do facho ou da ocupación do facho. O facho seguiu sendo usado para estrume, para leña, etc. Non deixou de usarse. Pero, en canto a ocupación humana, témonos xa que ir para atrás ate os tempos finales do Imperio Romano, que é o que corresponde ao santuario romano, coñecido polas famosas aras. Esta é unha das que está, por exemplo, en Vigo, e estas son algunhas das que topamos nas nosas campañas. Cal é a especificidade deste santuario? Bueno, e que foi o que motivou o interés por él, a cantidade de altares. É unha cantidade inusitada de altares. Hai recollidos en torno a 140 fragmentos ou máis de aras. Non digo que sean aras enteiras, pero fragmentos pasan dos 140 ou dos 150. Normalmente nestes santuarios aparecen 4 ou 5 altares, 6 ou 7. Pero para unha cantidade sí, temos que ir ao outro santuario que estaban traballando os meus colegas alemáns, que é o de Endobélico, no Alentexo portugués. Da idade endobélico, sí, ali aparecen 80 e tantos altares. Solo que ali, ademais, aparecen esculturas e outras cousas. Ben, e isto era o facho cando arrancábamos, e este é o inicio da excavación cando empezaron a aparecer as aras. Como vedes, algunhas estaban todavía in situ, ou seja, estaban ainda postas, ou outras estaban caídas, pero de estar in situ. É dicir, non houve unha destrucción despois desta parte,
Cando se abandona o santuario, abandónase polas boas. Non hai unha, non se ve unha actitude de destruir e de borrar, digamos, a memoria do santuario. O santuario deixa de ser útil e eles vanse e abandonan. As aras estaban metidas, bueno, aquí vedes algunhas, e estaban metidas, chantadas. Outra característica destes altares, normalmente os altares romanos son planos por abaixo para pousar. Pero estes, sin embargo, son en punta para clavar. E na excavación topábamos os buracos onde estaban clavadas, onde estaban clavados eses altares. Uns altares que estaban situados na parte alta do Monte Solo. Esta é unha vista deses anos, e uns altares que non eran as únicas ofrendas que se facían nese santuario. Había cerámicas, había, aquí vedes unhas tixeiras, e había moeda. As moedas son as que nos permiten saber en que época existiu o santuario. As moedas son casi sempre, bueno, son pequenos bronces, ou sea, moeda de pouco valor, que nos sitúa o santuario entre mediados do século III despois de Cristo e finais do século IV despois de Cristo. Outra das rarezas deste santuario é a cronoloxía tan tardía que ten. Pensade que nese momento está entrando o cristianismo. E é curioso que cando está entrando o cristianismo aquí montase un santuario, que é un santuario estritamente pagano, dedicado a unha deidade pagana, que é ese Deus Larberobreus, do que oídes falar tamén, teredes oído, bueno, ora xa lle deu nome incluso a moitas cousas, Berobreu. Pero Berobreu é un epíteto, non é un nome. O nome do Deus en realidad non se coñece. Está oculto baixo o que se chama o sincretismo romano. É dicir, os romanos o que facían coas deidades indígenas é identificálas coas súas. Entón unían os dous nomes. E o Deus Lar esconde o nome indígena. Berobreu quer dicir que era dese sitio. Para que fagades unha idea, como cando dicimos San Andrés do Io. Bueno, pois agora o que nos queda é que é do Io. Pero San Andrés non sabemos. Entón, Deus Lar Berobreus é iso, é unha deidade que tiña un nome local, pero Berobrigo, Berobreo, ven de Berobrigo e ven porque o sitio se chamaba Berobriga. Entón, cando falades do Deus Berobreo, hai que entender que estades falando nun calificativo, como se dixeras o Deus do Guío, non que ese é o nome real do propio Deus. E decíamos que iso, que as moedas van fundamentalmente centradas no século IV. Hai algunhas de finales do III, pero no IV. E iso é raro, porque hai un santuario desta entidade, estritamente pagano, nun momento de cambio religioso no que se estaba implantando xa en moitas áreas do imperio o cristianismo ou as religións orientales en xeral. Porque o cristianismo ven vencellado a unha expansión das religións orientais, que están presentes, por exemplo, tamén en Galicia. Hai pouco tense descoberto en Lugo un templo a Mitra. O culto mitraico é un culto oriental que ven en paralelo ao cristianismo. Ben, pero este santuario non só era o sitio onde poñían as aras. Ao lado había unhas estruturas, unhas edificacións que corresponden ao antigo castro e que van a ser reutilizadas neste momento. Eles o que fan é esas casas que xa estaban derruídas, medio a reconstruín e utilízanas, reutilízanas para as novas funcións vencelladas ao santuario. Seguramente, para que nos entendamos, polos achádegos que hai dentro destas estruturas, a súa función é un pouco como a casa das velas das romerías nosas. Por que digo isto? Porque non hai moedas, noutra hai vidrios, noutra hai cerámica. Parece que funcionaban como almacéns, como depósitos das ofrendas que se facían e teñan unha especificidade. Seguramente tamén había ritos privados dentro delas que conllevaban o uso dun determinado tipo de material ou duns determinados tipos de instrumentos. Ben, esa é a parte superior do monte e despois vemos a expansión cara abaixo, que iso é o castro da Idade do Ferro.
arriba, aquelas estruturas que vedes en liña na parte superior, son as que rodean a zona do santuario. E as que estaban sendo reutilizadas polo propio santuario para os seus usos. Ben, o santuario, como vos digo, empeza no século III e finaliza aparentemente a finais do V ou posiblemente se prolonga no século VI. Que pasa antes? Bueno, normalmente hai a idea de que Berobreo, como é un nome indígena, pois isto é un santuario indígena que romanizan. No. Este é un santuario galaico-romano, é dicir, dos galaicos de época romana, é claramente provincial, pero non ten unha conexión directa con algo que existira antes. E iso sabémolo os arqueólogos por detalles destes raros que temos, que a xente mellor non nos fai moito caso, que é a ruptura das dúas épocas. Se vedes o piso da estrutura, ese é o piso original da estrutura na época do castro. Cando entran os do século IV a montar o santuario, reventan esa estrutura e métense debaixo. Entón, hai un corte entre ambas épocas, non hai unha continuidade. Unha época é intrusiva, non que quedaba da anterior. Entón, por iso sabemos que hai unha ruptura e que o conxunto do castro acaba a finais do século I. Hai 200 anos, hai un hiatus de 200 anos entre que se abandona o castro e que se construye o santuario de época romana. Este é o que está excavado do castro. Este é unha perspectiva do castro desde o norte. Vedes como se ve ben no terreo as distintas murallas, como hai un foso. Vedes aquí abaixo un foso, que moitos usan ahora como camiño de acceso. Un primeiro terraplén, un primeiro unha línea de muralla, unha segunda e unha terceira línea de muralla. Por que este reforzo nesta zona do monte? Porque é a máis accesible. É a que necesitaba unhas defensas máis fortes, porque é a máis feble, dado que conecta con un espolón e entón hai unha continuidade entre o monte e outra parte alta. Mentras que o resto, a pendiente é tan forte que non necesita deste reforzo. Ben, as características do castro aparentemente son as propias dun castro do que chamamos do cambio de era, do século I antes de Cristo ou un despois de Cristo, da primeira época da presencia romana en Galicia, cando os castros, digamos, sufren un proceso de adaptación ao feito de que van a estar incorporados xa políticamente ao Imperio Romano, pero siguen mantendo aínda os seus rasgos durante un tempo ou a súa existencia. A maioría dos castros abandonanse a finales do século I coa intervención Flavia, é dicir, os emperadores Flavios son os que levan un proceso de municipalización de Hispania, é dicir, de integración administrativa total e de apoderarse do territorio, pero dunha maneira xa plenamente dominada polo imperio. Hasta ese momento, desde Augusto hasta os Flavios, estes territorios mantéñense nunha situación de que estamos, pero non estamos. Quero dicir, estades dentro, estades controlados, estamos sacando ouro das médulas, pero seguimos permitindo que vivades según as vosas maneiras. Pero a partir dos Flavios a cousa cambia. Entón, e este castro evidencia ben iso porque a final do século I é cando se abandona. Como vos digo, o castro ten as típicas estruturas que vos coñeceredes por tantos castros que agora están excavados, Otrega, Baroña, tantos outros, construccións de mampostería, circulares, cos fogares, algúns con fogares no centro. Pero, o facho non queda aí. Conforme iban avanzando as excavacións, íbamos topando anomalías. Nesa presentación do castro como castro, íbamos topando cousas que non encaixaba. Primeiro son as grandes construccións dun tamaño moi grande para esa época, para o castreño, e outra cousa que tampouco hai nos castros.
división interior. Grandes construcións con división de espacios no interior. Iso é moi raro de topar, ou case non se topa nos castros desta época. Incluso as construccións que parecen circulares, normales, son moi grandes para esta época. Estamos falando, as construccións circulares castrexas canónicas para o cambio de era, para os castros que coñecedes, son de 3-4 metros de diámetro. É o estándar que se repite. Aquí falamos de 7 metros de diámetro. Entón, hai unha ruptura. E hai unha parte, que é a parte de abaixo, onde vedes que as construccións van por libre. É dicir, se antes víades as construccións circulares, como podedes ver en calquer outro lado, cando vamos abaixo, bueno, aquí hai de todo. E hai cousas que non hai normalmente nos castros. Esa construcción rectangular con remate absidal, aquela construcción cuadrangular grande con división interna, etc. etc. É dicir, empezas a romper. É dicir, algo pasa. Algo pasa co facho, que non... Sí, os restos materiales corresponden a esa época e corresponden a outros. Esas cerámicas pintadas veñen de Brácara, da zona bracarense, de Brácara Augusta. As monedas son as monedas de Augusto, desa época. A outra é unha típica moneda que chamamos da Caetra, que foron acuñadas en Lugo, en Lucus Augusti, sobre todo para atender as necesidades dos exércitos nas guerras cántabras. O outro é un denario tamén de plata, neste caso de plata de Augusto, é dicir, e outro pois, é un cacharro típicamente castrexo. Será un material aparentemente castrexo. Pero as construccións, unha vez que salimos de arriba, volvense cada vez máis estranas. Vedes, esta é a parte superior, aquí vedes este aliñamento de casas que están, eran as que estaban vinculadas ás aras, e vedes as de abaixo xa, que manteñen esa línea, pero conforme nos alonxamos, cambian as formas e cambian os tamaños. Aquí vedes as casas de arriba, que parecen tamén, entre comillas, aparentemente normales para un castro. Pero fijadevos que teñen plataformas interiores, xa fixemos. Iso non aparece nun castro. Non son fogares, esas que vedes aí, porque non teñen carbón, non teñen nada. Son plataformas para algún tipo de uso no interior, e en estruturas que tamén son un pouquinho máis grandes do que deberían ser. Aí vedes outra imaxe desa estrutura de pedras dentro, e aquí, a parte da estrutura de pedras, vedes unha pedra chantada. Siguen aparecendo cousas raras. Iso non podes integralo do que coñeces do mundo castrexo para esta época. Salse fora. Aquilo é un betilo. E os betilos teñen significado religioso. Non pinta nada no interior dunha casa que tuvera función doméstica. E nunha desas plataformas aparece dibuixada unha serpe. Co cal evidencia que evidentemente non foi un fogar. E ao lado, caídos desas casas, aparecen isto que é escultura, que é escultura castrexa, e que sempre se consideraron, chamáronse amarradoiros. Mirábanse non como os temos aquí, sino que mirábanse volteados para arriba, pensando que eran como perchas, é dicir, para encostrar e para atar os animales, é dicir, iso funcionaría como especie de gancho metido na parede que funcionaría. Aquí demóstrase que non. Por que? Porque aquel representa a cabeza dun xabarín. E este é unha esquematización dunha cabeza dun carneiro. E despois aparecen estes cipos no exterior dunha das casas. Volvemos ao mismo. Isto non é doméstico. Non funciona no ámbito doméstico. Aquí está pasando algo, este castro está nos transmitindo algo. Aquí tendes outra visión dese cipo, que está na mesma casa que dentro ten dibuixada a serpe. Aquí outra desas casas con unha outra pedra chantada, que vedes ali, un betilo. E os últimos traballos que estamos facendo, porque é evidente que as excavacións están paradas, pero a investigación no facho non está parada, iso podo vos asegurar. E o último traballo que se publicou con respecto ao facho ten que ver con esta estrutura, que vainos a descubrir que son todas esas rarezas que estamos topando no facho. E vainos a descubrir
porque aí vedes unha plataforma, que tampouco é un fogar, e ao lado unhas fosas. Unhas fosas que estaban recheas de material, a veces cerámico, a veces non. Unha casa grande partida en sentido vertical, en sentido vertical ou transversal, perdón, e con unha gran plataforma. Esa é unha visión de como se plantea ese pequeno murete de separación, a plataforma e as fosas. Que pasa? Que diante da plataforma van a aparecer esas cousiñas que vedes ali, a mellor non a distinguides, vedes ali xusto diante da pedra grande de baixo, que sale unha cousa así como unha... Que é isto? Sale isto, un depósito, un ritual de dúas pezas, que son estas. Un coitelo e un puñal, diante dunha plataforma. A leitura que se pode facer disto é que estamos diante dun altar de sacrificio. Estes son os instrumentos propios do sacrificio. Ese é o tipo de coitelo que existía nesa época para facer os sacrificios. Entón, é o puñal para matar e o coitelo para descuartizar. Entón, estamos nun espacio cultural, estritamente cultural e religioso, non doméstico, polas súas dimensións, polas súas características e polos materiales que aparecen. Aquí vedes as fosas... Esta é outra perspectiva desas fosas, ali os vedes recheos de cerámica. Aí era onde aparecía isto, debaixo da plataforma, e esta é unha visión final. Polo tanto, o facho como castro tampouco é un castro. É un santuario construído como castro. E as edificacións teñen unha funcionalidade fundamentalmente religiosa. Tamén hai ocupación, evidentemente, un santuario, na un santuario tamén vivía xente. Pero é moi extraño, por exemplo, que de cerca de 60 estruturas que temos escavadas, só aparecen 4 fogares, que é o que é o elemento máis claramente doméstico. E algún deses fogares, incluso é cuestionable que seja doméstico, porque existían altares en forma de fogar nesa época. Polo tanto, o facho non é só un santuario na época romana, foi un santuario na época castreña. Pero se na época romana era un santuario situado nunha parte do monte concreta, na época pré-romana o santuario era todo castro, era concebido como un ámbito sacral, todo castro, e a diferencia das distintas estruturas fálanos das diferencias de ritos, e da diferencia de sacralidade desde o exterior do castro hacia a parte alta. Porque hai unha cousa curiosa, na parte alta onde está hoxe en día a garita non hai nada, se estaba limpa, tanto en época romana como en época castrexa. Era un espacio sagrado que non hai nada, non hai restos. Cando escavamos ali, pasamos do século XVIII ao bronce final, que é outra etapa que tamén existe no Monte do Facho e que é anterior a Castrexa. É dicir, hai un proceso de fragmentación do monte en función desde fora a dentro dos procesos de sacralidade ata chegar ao máximo que arriba, que seguramente non sería accesible e que non ten construcción nin materiales, nin restos ningún. Por que digo que hai esta... Porque as casas, os edificios que aparecen máis afora son os máis grandes. É dicir, son aqueles propios de ritos colectivos, onde pode participar moita xente. Conforme vas hacia arriba, as estruturas son máis pequenas, son máis pechadas, o que é máis propio de ritos máis particulares, pechados. E, como vos digo, ao final non queda nada. Ao final quedou vacío, que sería o punto clave do castro e deste outro santuario. Para rematar, como vedes, o castro segue vivo, ainda que non escavemos nele. Seguimos traballando, seguimos investigando e seguimos descubrindo cousas novas e cada cousa nova que se descubre do facho dálle máis valor ao facho. É dicir, faino máis diferente, faino máis especial
e é un elemento máis de chamar a atención para especial importancia deste monte, porque ese santuario prerromano é un santuario colectivo, posiblemente se xa un santuario tribal, posiblemente estemos falando da función de algunhas desas estruturas como templos, porque os templos castresos non os coñecemos, e os que coñecemos son os templos do Mediterráneo, os templos de tradición mediterránea, que son os cuadrados, de tradición helenística ou grega, pero non coñecemos o que pasa na Europa, entre comillas, indoeuropea ou céltica, se lle queredes chamar así, e sin embargo hai constancia, por exemplo, nas Illas Británicas, que moitos dos templos son casas circulares, son estruturas circulares, como tamén na Galia, pero feitas de madeira. Polo tanto, o que vos decía, o facho sigue vivo, seguimos investigando, seguimos traballando nel, ainda que non fagamos ruído e ainda que non estemos presentes no monte, e seguimos reclamando que evidentemente o facho é algo moito máis especial e non só para os de Cangas, nada máis. Sí, sí, sí. Eu calculo que nos en este momento tenemos excavado un tercio da totalidade do monte, do monte Castro. Estamos nada máis que non tercio. Quedan incluso partes importantes por investigar, a ladeira este, que nunca se lle tocou, a ladeira oeste, donde están os concheiros. No, hai moito, habría moito. Claro, evidentemente. Mira, arrímate aquí. Decía que debo agradecer aos tres maestros que nos están aleccionando ahora mismo, que sempre aprendemos das súas leccións, pero tamén o significado que ten para nos manter vivo esa loita que mantivo hasta o seu pasamento Antonio Nores. E destacar, por exemplo, de Anselmo, que aprendemos que as aíñas que poden levarnos aí. Pero quería, se podemos achegarnos aí, por que se cambian as delimitacións xeográficas das xeografías parroquiais, porque nós temos documentos, e hai un documento moi interesante na Xeografía e Historia do Reino de Galicia, donde Cangas, perdón, a parroquia de Coiro, que a que defendo eu, lindaba polo norte con Bueu, polo sur co Atlántico, por leste con Moaña e por oeste con Aldao, non con Darbo. E, de feito, nós temos algunhas escrituras de propiedade de Liboreiro, parroquia de Coiro, non? Decir que aprendemos sempre de esas historias e se podéramos chegar aí. De Xosé, bueno, pois únenos esa gran amizade, esa vida desde os seus antergos e, sobre todo, afianzada no facho, non? Que a túa loita pois valeu para situálo un pouco, como decías, non na xeografía galega, sino na universal. Ainda, e isto é unha nota que quero facer se hai algún periodista
que non todo vale para publicar. Sabedes que non hai moito, publicábase unha entrevista aos turistas que chegan por aquí e que ninguneaban. Dice, bueno, o facho, eso non sirve, home, iso ademais está feito con cemento. Pero outra cousa que a mí me ofendeume moito, que decía que o cruceiro dio que é unha gaita, iso non é... Non é tal. Bueno, esa é unha opinión que foi publicada por o Faro de Vigo, que eu falei xa con xente do Io, e que temos que un día o mellor dar resposta a esa xente, que aparte de vir, bañarse, comer, beber, tamén hai que cultivarse, non? E respecto de Anxo, decir que evidentemente sobre o cruceiro de Io falouse moito. E vou dar un dato que seguramente pode ofender a alguén e non é con ningún ánimo de ofender. Un dos culpables, dos principales culpables de que se atribuya a Pepe da Pena a autoría do Cruceiro do Io foi a publicación sin mala intención, porque despois sí, diante nosa, diante de Iroa e máis miña que o acompañaba nese instante, el aceptou haberse confundido por o rum-rum que viña vindo. Foi Antón Fraguas. Antón Fraguas publica na gran enciclopedia galega que o Cruceiro do Io é de Pepe da Pena, de Xosé Cerviño. El xa non tivo tempo, era moi difícil. E con isto quero dicir da importancia que ten a investigación. Non todo é publicable, non todo sirve para publicar, hai que contrastar antes, porque despois de que este escrito algo, e sobre todo nunha publicación de tanta entidade como é a Gran Enciclopedia Galega, é moi difícil de dar marcha atrás. Decía eu nos documentos tamén Anxo, non? Está claro que Eiroa, que pelexou, lembro como se fora hoxe aquí o que sufrimos ese 92, no 70, no 125 aniversario de autoría, é o único que defendía sin documentación, sin documentar en absoluto, era Xulio Pintos, que o que sigue manténdose aferrado a autoría de Pepe da Pena, pero hai aquí nesas xornadas que foron xornadas de moito sufrimento, eu rematei extenuado, caindo aí porque súfrese moito, non? Como Eiroa levaba estudiado e documentado todo posible, incluso como estaba feita a escultura, as proporcións artísticas da obra, non? E que se repita aí. Incluso ese Sesteira, que é da zona de Baixo Miño, que foi meu pai, home, foi meu pai, que vexe, o sea, calquera se atribuía, é posible, porque si buscando algúns datos máis, sobre todo orais, porque non hai moitos escritos, é posible que algún deles traballase, incluso Pepe da Pena, que pudese traballar en algunha das obras de Ignacio Cervín, e incluso ese Sesteira, porque sí que aparece que hai algún dato de que traballou ou con Antonio Cerviño ou con Ignacio Cerviño. E, bueno, agradecer, Anxo, que sigas ese testigo, e temos que defender, evidentemente, a Ignacio Cerviño, o Cruceiro de Io, o facho e a historia de Cangas. Grazas. No, vamos a ver, a pedra é local, é da zona, non se pode decir que sea do propio lugar exactamente, pero é granito da zona. O que pasa é que, evidentemente, notase que hai diferencias de calidades no granito, se hai granitos que están máis buscados, máis seleccionados, e hai outros que están apañados de donde podían. O que pasa é que estas cousas, cando se falan desde a arqueoloxía, plantexan un problema.
que é moi que para nós os arqueólogos só temos acceso ao material puro e duro. Entonces podemos falar de onde son os granitos, podese facer un estudio petrolóxico, pero aquí hai un problema detrás que nós non temos material e documentación para tal, é dicir, quen tiña dereito a facelo, quen podía facelo, como se financiaba, quen permitía ou non poñer iso no santuario, é dicir, é toda unha problemática moito máis complexa, que moitas veces se pasa, nos pasámola por alto, nos mismos, porque claro, nós non temos a documentación que nos fale de cal eran as relacións socioproductivas nese momento para saber nin como se xestionaba un santuario destas características. Era un santuario particular, era un santuario público, son problemas dunha certa densidade, pero incluso dunha densidade que nos escapa, nos. Pero o material, en principio, parece propio, vamos, non atrevería a decir que fora de moi... Non hai ningún material que non sea granito, que xa é o máis sintomático. En canto ao texto, o texto é moi simple. O texto é simplemente puxen un ara o Deus Lar Berobreus. E moitas delas, iso sí, que o engadido que poñen, añádenlle que o fixen pola saúde, pro saluten. O que pasa é que temos que ter en conta, a hora de valorar isto, que o termo salus en latín é máis amplio que a saúde física. Entón, pode se referir a moito máis que a propia saúde física. Ahora, evidentemente, sí ten un carácter sanador. É dicir, hai unha parte importante, pero, bueno, a salus pode ser un mariñeiro que salía ao mar, por exemplo, que temía pola vida, pois poñería pro salute tamén. Outra cousa curiosa destes altares é que o altar romano, estricto senso, é unha especie de representación dun templo en pequeno, donde a persona que dedicaba o altar ao Deus facía unha serie de ritos dedicados ao seu Deus. Por iso, os altares clásicos romanos, se vos fixades, reproducen un pouco a idea do templo. Estos son esvotos, é dicir, isto parecese máis as cabezas de cera e máis tal que vemos nas nosas romerías. É dicir, eles poñen un ara, dedican un ara, pero non para facer ritos nela, porque de feito xa non teñen a estrutura que permita facer ningún rito nela. Entón son máis esvotos, de aí que nin tan siquiera poñen o nome, todas as aras romanas, o señor que as dedicaba, o colectivo a que os dedicaba, poñe o seu nome, os seus méritos, etc. Aquí non aparece, só unha vez aparece un nome. E é moi sintomático, e é unha señora, Eburna, que puxo a ara pro súa filha. A filha estaba enferma, a filha non podía ver, e ela puxo es voto pro súa filha. É o único nome que nos aparece. Pero é un nome que é, cando é unha dedicación de intercesión, non é unha dedicación directa. Entón, esos altares, con esas simples dedicacións, tiñan a función, vamos, unha función, non diría exclusiva, porque habría algún rito en torno a ela, pero desvoto dedicado. É o esforzo de facelo. Este santuario é un santuario de peregrinación. Por que me atrevo a decir isto? Por unha razón, unha, porque ese Deus solo está aí. O sea, non podes, se lle queres dedicar algo, facer algo co Deus Berobreus, tens que ir ao facho. O sea, non hai ningún ara dedicada a ele en ningún outro sitio. E porque apareceron unhas cousas curiosas dentro das ofrendas que hai, apareceron unhas chinchetas, como unha especie de chinchetas, tachuelas, non sei como se dice en galego, tachuelas, uns craviños de ferro que estaban na parte de abaixo das sandalias na época romana, as caligas, de onde ven o famoso Calígula, as caligas, que eran as sandalias que usaban os legionarios, por exemplo, porque tamén se usaba noutros ámbitos, para proteger a suela levaban un conxunto de claviños, e esos aparecen aquí. O cal é típico tamén dun santuario de peregrinación. Se tives a pé, deixas en ofrenda o calzado do camiño.
eso que podemos sacar de esa epigrafía, da caracterización dos altares e dos textos que teñen esos altares. Non podemos sacar máis alá. É unha epigrafía moi pobre, é dicir, moi frustrante. O epigrafista que traballou con nós, que iso xa está publicado, ademais, o libro xa está na calle, vamos, sobre os altares do Monte do Facho, foi para ele bastante duro, bastante frustrante, porque era un señor que traballara na epigrafía de Cartago Nova, da Cartaginense, que é unha epigrafía riquísima e mediterránea e con, bueno, con textos... hasta cármenes poéticos e todo, e veu aquí e topouse con que o mismo párrafo sempre, puxen un ara o Deus Verobreu. Pero para a xente daqui era o que tiña significado, o que tiña valor, é dicir, o esforzo de facer esa dedicación. Sí, bueno, e algo que se me esqueceu decir porque non dá tempo a todo, isto xa yo teño presentado tamén a xente de Pontareas que contactaron conmigo para facer unha charla ali. Isto xa hai máis dun ano, pero ainda non me chamou. Non sei se están moi interesados, pero díceme que sí, que van a facer. Pero, a mí me parece algo injusto, injustificable e injusto. O título do mestre Cerviño, pois, está ben claro, non? Eu non vexo máis alá, intento proceder polos datos que se atopan, e a miña sentencia é ben clara. Non hai referencias escuetas para decir que José Cerviño foi o autor do Cruceiro. Sí que teño topado algunha obra máis, publicarei no seu momento, pero todos se limitan a panteóns e campanarios. Sí. Sí, pode. Sí, ninguén. Non, eu non vou a negar que os dous traballaran xuntos porque non o sei, non? Por exemplo, a pregunta de José Cerviño traballou en Cangas, sí, pero non. Por qué? Unha cosa que tampouco dixe, non? Hai un documento aí que aparece José Cerviño, pois creo que traballando en Coiro e tamén na Iglesia de Cangas. Na Iglesia de Cangas fai unha reparación no pararraios no ano 1906. No 1906 José Cerviño ten 63 anos. O pararraios da torre. Ben. Pero José Cerviño ten un fillo casado en Cangas que tamén se chama José Cerviño. Entonces, a quen atribuimos esta obra? Pois ao mellor, máis fácil é atribuir o fillo con 25 anos ou 30, hace unos 72, pois mira, con 30 e pico de anos, que ao seu pai con 60 que vai a subir ao pararraios, non? Sí que pudo formar parte da súa cuadrilla, sí. Se dicen antes que este home tuvo que ter varias cuadrillas e de xente de moi hábil coa man, porque de feito tanto monumento non dá para tanto, para un home solo, pero os datos que hai a mí non me dan para mirar outra sentencia. Así como hay otras poblaciones en Galicia, como puede ser Algariz o Galicia mismo, ¿no?
fai influencia xudea na nesa colonia que foi importante. Que importancia tiña esa colonia aquí en Cangas, si é que hai datos disso? Houve unha época, creo que se me escoite, houve unha época en que decir xudeo era insultar. Ninguén quería ser xudeu nin fillo de xudeus. Pero logo pasamos a outra en que ten que haber xudeus en todas partes. Todas as poboacións teñen que ter xudeus. Rivadavia chamalle barrio xudeu a todo o casco antigo. E chegan a dicir que había 3.000 xudeus, que non había 3.000 ribadavienses, nin siquera. 3.000 xudeus. É unha exaxeración absoluta o da presencia xudía en Galicia. É unha exaxeración absoluta. Tiveron moi poca influencia en todas partes en que había colonias xudías. Eran unha porcentaxe ínfima a que había nas cidades en que máis xudeus podía haber. Pero, ademais desto, é que non hai documentación casi ninguna sobre a presencia xudía en Galicia. Únicamente hai unha cidade que ten algunhas series documentais continuas que nos permiten confirmar o que hace de Ourense. Por lo demais, nada. Entón, de Cangas non hai ninguna noticia de que houvese xudeus. En ningún momento aparece esa noticia. Noutros lugares, en Allariz, hai un documento, non sei se do século XIII, que fala dunha disputa de xudeus con cristiáns. En Rivadavia hai pouquísimo, o que hai é a montaxe turística do barrio xudeu, pero realmente de xudeus medievais fala algunha crónica, unha crónica do século XIV, que os ingleses entraron e que saquearon e que levaron riquezas, pero nada máis. De aí logo se saca que os grandes defensores de Rivadavia foron os xudeus en absoluto. E de outros lugares son detalles que aparecen en algún lugar, un par de tumbas, por exemplo, na Coruña, moi pouco. De Cangas non hai nin o mínimo rastro de existencia dunha colonia xudía. E é lógico que non houvese, ademais, porque os xudeus eran xente dedicada ao comercio. Había os tamén artesáns modestos, pero eran xente dedicada ao comercio e a certa artesanía fina, por exemplo, a xoiería, pero sobre todo o comercio. O comercio era o peixe seco, a exportación, sobre todo, e cóngulo seco. Sí, pero ese non era un comercio levado por xudeus, ese era un comercio, digamos, que proliferaba na Galicia medieval, que estaba en alza, exportación de peixe seco e salgado, sobre todo, e incluso fresco, chegaba a lugares do interior, e incluso conxelado, e que se iba a buscar neve aos neveiros, pois dos altos onde pode chegar a nevar no inverno, e utilizábase a neve para transportar, era mínimo, e con algúns destinos moi concretos, sobre todo a mosteiros. Pero nos mercados sí que se vendía peixe, e moitísimo peixe, desde logo da zona non só de Cangas, da Ría de Vigo, e especialmente da Ría de Pontevedra. Vendíase moito peixe na Idade Media, pero non era un mercado controlado polos xudeus, o de peixe, precisamente. Vale, no, no. Xa estou acostumado a que me chamen Mariño, sí. Non hai problema. Sí.
Bueno, gracias a ti, Suso. E nada, con respecto a ese cartel, pois é triste decirlo, pero estas cousas acontecen, non? As administracións correspondentes pois deben de retirar iso e deben de asegurarse antes do que van a por, porque non é necesario nin creo conveniente eu que tanto o turista que vende fora se informe mal como os que estamos loitando por saber a realidade. Neste caso está a Tierra Celi, pero isto xa se puso aí ao pico, creo. E é insusto pois, que Cangas non teña un reconhecemento a Ignacio Cerviño, tan só aparece neste premio a cultura, pero tamén era bo pois, que no IO tuvera un camiño ou unha placa ou algo como narrativa. Non? O ano pasado celebrouse o 150 aniversario e fomos capaces de facer unha pequena festa de canteiros e estamos aí para ver se isto prosigue e, pois, polo menos, que van a facer cada dous anos. Parece que todo vai para o ano que ven e, bueno, pois, a ver se perdura no tempo e se lle fai homenaxe correspondente a este señor. Gracias. Vou facer eu un breve inciso tamén, xa que se fala destas reivindicacións do patrimonio. Pareceume unha decisión no seu momento non moi afortunada, e vou me referir a onomástica, aos nomes e non só os apelidos das persoas que fan referencia a Cangas, senón tamén das referentes ao Rueiro. Non só son importantes as rúas antigas e o trazado desas rúas, porque están falando da historia do desenvolvemento dunha poboación, sino tamén dos nomes que se lle puseron. Nomes que foron sistemáticamente borrados e sustituídos nun momento, en fin, sobre todo no século XIX, e axe atopamos que en diversas poboacións, rúas que tiñan nomes ben sonoros e que son os que se lle deron no momento que nacían esas rúas e facían referencia a maior actividades que se desenvolvían ali, pois levan hoxe nomes de Hernán Cortés e de Pizarros e algúns máis insignificantes que se lle pregunta a xente quen é ese señor que leva ese nome, non sabería en absoluto. Pero e que resulta que tamén en tempos actuais pasa eso, e por eso a min, que xa o comentei no seu momento, e non digo que sexa un pecado mortal, pero, en fin, non é unha decisión afortunada. En Cangas había unha rúa que respondía a un tipo de rúas moi propias da Edade Media, aínda que logo se alterasen e hoxe xa non sexa así, e que gardaba a súa memoria no nome, e é un nome que aparece noutras rúas medievais, que é o de Rúa Cega, por exemplo, que é o de Rúa Cega. Estáse referindo a un tipo de rúa propia da estrutura urbanística medieval, dunha rúa que non ten saída, sino que só dá acceso ás vivendas que están ali. Non me pareceu moi afortunado cambiarlle o nome hoxendía, en pleno século XXI, cambiarlle o nome como se estuvéramos no século XIX. Para poñer nomes novos, hai rúas novas. Bueno, nisso hai que ter cuidado. Recordo-me unha anécdota dunha rúa en Sevilla que se chamaba Rúa del Burro, e despois cambiaron o nome, puseronlle Rúa de Alfonso X el Sabio, antes el Burro. Entón, eso, cando cambien esos nomes, tedes que mirar que encaixen ben. Que podían vir das segadas, da Fonte Ferreira, Pois a ver, algún dato
a verdade, en documentación medieval, a documentación medieval se digo que moi, moi pouca que fala de Cangas, a que se refire a Cangas, é moi pouca. Non? A maior parte dos documentos referentes a Cangas, en realidade, son transaccións, son compravendas, foros de explotacións agrarias nos arredores, pero de Cangas, Cangas non. Entón, ahora non che podo asegurar nada, pero creo que son, en ningún documento medieval aparece. E non lembro ora se o dibuixo que se fixo do catastro de Ensenada marca algo. Non sei. Eu creo que pola Real... Pola Real, viñan águas e siguen vindo por debaixo. Non? A paralela. Hai incluso quen di que... Sí. Sí, incluso hai quen di, pero eso, vamos, é simplemente unha conxetura. Hai algún documento que fale? Algún documento que fale das fontes? Ah, claro, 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 claro. Repito que a documentación medieval é moi, moi, moi escasa. E entón, desde logo, nunca é descriptiva. De eso, salvo, no, ni siquiera, salvo esa reunión do Concello que di que se está construindo neses momentos a igrexa, non? Que sea colexial. Por lo demais non hai nada. Igual aguas que podían ser para servicio doméstico ou algún pequeno lavadoiro ou algo, non sabemos nada. Nada, nada, nada. A documentación medieval, non. Non, é o único, especulación así filolóxicas, por exemplo, a rúa do derribo. O derribo ese. Claro, había que ir a documentación máis moderna para ver por que se puso ese nome, pero hai quen di, sería rúa do ribo ou algo así, dun ribo como ribeira ou como regato. Por exemplo. E hai quen di, no, sí, que por aquí tamén corría auga para baixo. Den, a maior, tiña algo que ver con eso, claro. A toponimia alterouse moito. Bueno. Como alegro de ver que se gusta.